Bueno, boas tardes, moitas gracias a todos por asistir hoxe. Este é o colofón de varias cousas. Por unha parte, da Escola de Naturalistas desta tempada, desta promoción da Escola de Naturalistas que rematamos non hoxe, pero sí que este sería o acto máis de clausura da propia escola. Agradecer a todos os participantes nesta promoción, as anteriores, que están aquí presentes, os que non, nesta iniciativa da Escola de Naturalistas, que creo que é unha das mellores cousas que fixemos. Creo que é unha das que mellor nos hai e das que máis orgullosos estamos de poder compartir con xente interesada ao longo dun ano, pois cada un no que pode na súa rama, na súa historia, con xente que está interesada, que ven para aprender. E creo que, vamos, as valoracións que nos facedes son moi positivas, desde logo as nosas son tamén super positivas coa actividade e coa promoción deste ano en particular. E despois tamén colofón porque este ano cumprimos 40 anos, entón cada actividade teño que decirlo. Cumprimos 40 anos de historia e un poquinho nesa idea de repasar a historia de Hábitat, poñer aquí un poquinho en común e facervos partícipe dela, e coa idea como que se organiza esta mesa de naturalistas, este colofón final, para dar unha perspectiva dos que levamos algún tempo nesto do naturalismo, aqueles que tamén levades tempo e os incorporades de novo a esta disciplina, afición ou como le chamen. E nada máis, paso a Santi, me parece, a palabra, comenzamos. Claro, pues como ben dice o Presi, Ben dice, pero non deben dicir. Ben dice. Estamos pechando a sétima edición, coincido plenamente con él, eu creo que o descubrimiento, a mellor actividade que fai Hábitat, porque nos permite coñecervos, os que todos os anos, pois, en torno a 15, 20 personas, pois, intentamos enseñarvos alguna cousa e pois, vos vereades con experiencia. E igual estes 7 anos, pois, levamos en torno a 150 personas participando neste curso, que aquí os temos a todos, aquí diante. Falta algún que por motivos personais non van a vir, pero bueno, aquí os temos, vale? Vamos a empezar, a idea desta mesa é, bueno, vamos a presentar ahora mismo os ponentes, van contar a súa experiencia personal, como chegaron ao naturalismo, a súa afición, o que máis traballan, o que máis disfrutan. Logo facemos unha posta en común ou charlamos, o tempo é cortiño, pero bueno, vamos a ver como levamos, vale? Sempre trouxeron aquí unhas fotos míticas das épocas do Pleistoceno que se nos der tempo a velas ao final, estupendo, se non, pois quedarán para o archivo de Hábitat e para ir difundindo co tempo, vale? Bueno, empezamos por Jesús Luis Romiñal Patiño. Que decir deste home? Que todos os que levamos moitos anos en Hábitat, pois para nós é unha referencia como ornitólogo, como persoa. Percorre o estuario de Anllóns e a Laguna de Traba desde fai moitísimos anos, foi abogado de Estado, era un referente para nós, para todo o grupo, e socio de honor do grupo, o único socio de honor que ten Hábitat. Pasamos ahora al señor Gustavo Carnal, que lo teníamos despistado como socio, realmente ya hace un montón de años que no dábamos contigo, gracias a Guillermo que nos pasó el contacto y te recuperamos un pouquiño. Bueno, dos inicios, igual oídes hablar do bar do Razás, ese bar mítico donde empezou un poquinho esta idea, ou polo menos nos seus primeiros inicios, e Gustavo é desa época, con xa nos contarás un poquinho. 82. 82, vale. Pois naturalista, herpetólogo, é veterinario, e fotógrafo de natureza, que tamén lle gusta moito, e bueno, esos son un poquinho os campos que máis traballa. Sigo con Álvaro Barros, presidente de Hábitat, se non lembro mal, desde o ano 98, que foi cando entrei en Hábitat, hasta o 2002, que creo que tomou aquí o relevo Jorge. Seguimos un poquinho a orden de presidencia, entón el último le toca aquí al nuestro, al de ahora, pero creo que foi nesa época, e eu, pois, Álvaro é biólogo, doutor en Biología da Universidade de Vigo, recordo de sempre, e sigue traballando con especies protegidas, pola súa conservación e sobre todo con aves mariñas. Eu Álvaro teño o recordo, cando coñecín, escondido ali tras penas en Punta Armiña, unha tormenta de la leche. Cuidado co que vas contar, eh. Empezou moi mal, eh? Seguí con mi irmán e eu, un día de tormenta terrible, e seguindo o paso de Nebróns Comuns. De petumeiros ali, pero non sei, estaba ali metido con un telescopio, chovendo, e foi o primeiro contacto que tiven con Álvaro, e despois, teño que reconocer, foi un moi bo presidente do grupo durante esa etapa. Eh? No de Pedro nos contará moitas cousas tamén. Eh? E logo Jorge, que estuvo de presi 2 anos, creo. Algo así, sí, na época do Prestige. Este ano, por circunstancias profesionais, pois non pudo dar o módulo de entomoloxía con Elia. Seguramente en breve alguna cousinha nos contarán esta xente de tema de insectos. Un auténtico crack, fenómeno en tema de carábidos. Creo que me salté, pero tienes que presentar tú. No, ya, tira, tira. Hostia, ya tiene por qué. A ver, Bueno, yo tengo especial cariño a Jorge por la etapa que vivimos también aquí, por luchar un poquito porque el grupo no cerrara. ¿Eh? Estuvimos aquí peleando y a día de hoy cómo está, ¿no? Y cuenta de ese. Y Ricardo, que ya lo conocéis del bloque de herpetología, actual presidente desde hace. Esto como va muy rápido, hablábamos ahora, porque pensaba que lleva mucho más, pero lleva 3 años ahora ya, y es el actual presidente del grupo y el que le toca lidiar ahora con todo. Y que levanta piedras, ¿no? Y que levanta piedras. Y nada más. Ahora yo creo que lo que aquí queréis escuchar es a ellos y aquí queremos escuchar es Seguimos a un ellos. poquito de orden. Empieza José Luis, Gustavo, Álvaro. Intervencións, o tempo pasa rápido, aquí nos vamos allá hasta tarde, se non cortamos un poquinho, 15 minutos, máis ou menos, o tempo que queirades, 5, 15, 10. Un poquinho transmitirlle pasión a estes rapaces, e o vosso punto de vista como naturalistas, como cultólogos, como profesionais da bioloxía que estades ali no campo, como profesores, como veterinarios, como que nos contabades, sí. Moitas gracias. Empezamos. Empezamos ya. Buenas tardes. Buenas tardes. Bueno, parece que la finalidad es inculcar, o no inculcar, pero sugerir el interés y el entusiasmo por la naturaleza, contando un pouco como nosotros nos iniciamos o nos aproximamos. Claro, mi aproximación lógicamente es muy distinta de la de todos los compañeros por mi avanzadísima edad. Yo tengo 78 años, nací en el año 1941, después de Cristo, sí, pero el año 41. Y bueno, pues era un mundo que no tenía nada que ver con el actual. O sea, no había televisión, no había niños de campo, nada de eso existía. Entonces, ¿qué ocurrió conmigo? Bueno, yo desde muy pequeñito pues sentí una pasión grande por la naturaleza, especialmente por las aves, pero por la naturaleza en general. Para mí, salir al campo, salir al monte cuando tenía 4 o 5 años, acompañado, claro, pero salir era algo absolutamente apasionante. Recuerdo que, y lo recuerdo por referencia de una persona, de un familiar que falleció en el año 1945 y que estaba conmigo en aquella observación, en la ría del Burgo. Mi primer hermano, un pescador, por ejemplo, tenía 4 años, y como me habían impresionado los colores de aquel martín pescador, su vuelo rasante, los zarapitos reales, que había, bueno, este tipo de cosas. Entonces yo desde muy pequeño, mis abuelos vivían en el Portal, en fin, está un poquito más allá del final de la avenida de Alfonso Molina, yendo hacia el aeropuerto, y al pie de un monte que ahora está absolutamente urbanizado, pero no tenía ni una sola casa, que era el monte Alcellán. Bueno, entonces yo, sin que ellos lo supieran, tenía 7 u 8 años, salía al monte, totalmente yo solo, al monte para ver aves, para ver pingarrajosos, conejos salvajes, era una cosa que llevaba en la sangre. Y así fui, bueno, pues, tratando de cultivar un poquito esta afición dentro de mi ignorancia, porque yo veía a los ratoneros, a los niñatos, no sabía cómo se llamaban, pero los veía, los conocía, íbamos a mí, cada día, muchas veces. Pero que mi afición a la naturaleza, pues claro, se cruzó después de mi vida escolar, mi vida profesional, las circunstancias familiares, etc. Entonces, bueno, yo distingo mi dedicación a la naturaleza y a la ornitología en dos grandes periodos, ¿no? El primero, hasta el año 1976, en el que era una actividad, pues, puramente recreativa, de salir al campo, de curiosidad, pero salir de forma intermitente. Bueno, de vez en cuando hacíamos acampadas con algunos amigos, íbamos a Courello, a Cario, a determinadas sierras gallegas, así, ya llevamos también por Castilla, un viaje. Y bueno, recuerdo, por ejemplo, en el año 56, un viaje a Castilla en el mes de octubre, cientos y cientos se veían a pasar por el porche de halcones parejeros, de aguiluchos cenizos, bueno, de milano negro, era impresionante, era un mundo completamente distinto al actual, en ese sentido, ¿no? Y bueno, fue una actividad de, sí, de carácter intermitente, hasta el año 1976, en el cual yo ya era profesional, ya estaba trabajando aquí como abogado del Estado en La Coruña, y a mi suegro se les ocurrió comprar, afortunadamente para mí, una pequeña casita de campo cerca de Laxe, que es ahí un lugar que se llama Cabo de Area, donde comienza la playa de Laxe, y que precisamente por eso se llama Cabo de Area, el extremo de la playa. Y claro, para mí aquello fue providencial, porque me colocaron justamente en un lugar que tenía un enorme interés ornitológico, que era la Costa da Morte, ¿no? La Costa da Morte en general, y después dos lugares particularmente valiosos, que son a los que yo he dedicado particularmente mi vida ornitológica, que son el estuario de Río Miñón, Ponteceso, Cabral de Bergantiños, y la laguna, espacio natural de Traba, que la laguna es la parte o elemento fundamental, pero que es un espacio natural más complejo que la laguna en el propio término de Laxe. Estaban ambos sitios a muy pocos kilómetros de casa, y eso a mí, claro, me permitió plantearme las observaciones de campo de otra manera distinta, es decir, ya no como un entretenimiento, como una diversión, sino como un trabajo. Yo consideré desde entonces mi actividad ornitológica como un trabajo, lo cual significaba que me introduje, pues, un método, introduje un programa para actuar con una disciplina, fui marcando unos itinerarios que tenía que hacer todos los años, etc. etc. Mi método de trabajo era muy dinámico, muy móvil, non me dedicaba a observar desde puntos fijos ou a anillar, sino que era batiendo el terreno, batiendo el campo sobre itinerarios predeterminados que eran los mismos cada año. Yo cada año hacía el mismo trabajo, hombre, con pequeñas variaciones, pero el mismo trabajo. Hacía los mismos recorridos y después, dentro de cada año, naturalmente, los recorridos variaban en función de la estación del año, de las condiciones meteorológicas, condiciones de marea, etc. Pero todos los años hacía lo mismo, lo cual me permitía hacer comparaciones válidas entre un año y otro, acerca de las fluctuaciones que había en cuanto a las poblaciones y todo eso. Esto comencé a hacerlo ya sistemáticamente en el año 1978 entraba y en 1979 en el estuario de Anllóns, es decir, que ya han pasado 40 años en Anllóns y 41 años entraba, con mucha intensidad dentro de mis posibilidades, porque mi actividad profesional no tenía nada que ver con la biología, yo estaba metido en el mundo del derecho, trabajé de abogado del Estado durante bastantes años, hasta que finalmente en el año 86, pues, me contrató una entidad financiera. Yo estaba entonces en unas circunstancias muy difíciles en la abogacía del Estado, por escasez de medios y todo eso, lo cual me produjo una enfermedad, una enfermedad por exceso de estrés, cuyas secuelas arrastro todavía, no van a desaparecer nunca. El aparato digestivo me quedó prácticamente hecho polvo como consecuencia del estrés. Bueno, y eso, pues, hizo que aceptara aquella oferta y que dejara mi trabajo de abogado del Estado, que me gustaba, y pasara a una entidad financiera. Bueno, eso, claro, digamos que en cierto modo limitaba mucho mi actividad como ornitólogo de campo, porque yo tenía que dedicar muchísimo tiempo y energía a mi trabajo profesional, con consiguiente esfuerzo, preocupaciones, etc. Pero los fines de semana, vacaciones, todos los periodos que tenía libertad de movimiento, trabajaba sistemáticamente. Entonces, ya digo, cuando comencé a trabajar en el estuario de Anllóns, yo tenía, y lo mismo entraba, tenía un propósito, que era básicamente conocer aquello, porque desde el punto de vista ornitológico, la Morte entonces era muy desconocida. En cuanto a aves marinas, había algunos trabajos meritorios dentro de los medios de entonces, por parte de algunos ornitólogos gallegos, como era Felipe Bárcena, Bermejo, Andrés Bermejo, bueno, y algún otro, ¿no? Trabajos meritorios, sobre todo en el que colonias de gaviota, bueno, que estaban, pero lo que se refería ya a los espacios terrestres y particularmente a las zonas húmedas, no había nada, o al menos no sabíamos que hubiera nada. Entonces mi propósito fue, pues, aprender, empezar a conocer aquello, ver qué hay, no solamente las aves, sino que antes de empezar a trabajar con las aves quise conocer también al paisaje, a la Costa de la Morte, al terreno, a la gente, a las poblaciones, a las aldeas, a los modos de vida, en fin, todo lo que era la Costa de la Morte. Creo que las poblaciones humanas forman también parte de los ecosistemas y hay que contar con ellas también. Y me había recorrido desde Laxe hasta Fisterra, había hecho recorrido a pie, y el saco de dormir, hice recorrido a pie, bueno, conocí todo aquello y fui familiarizando con aquellos lugares y queriéndolos cada vez más porque me parecieron sumamente atractivos. Y luego ya me metí, ya digo, con trabajo sistemático de campo. Y yo, mi objetivo era básicamente eso, aprender, conocer, saber qué había en esos lugares. Pero ya que estaba allí, no llevaba una idea a la cabeza que no era original mía, sino que me la había sugerido un ornitólogo asturiano ilustre que ha fallecido, ya mucho mayor que yo, Alfredo Noval, que había estado en Galicia en la época de la Guerra Civil, bueno, por estos niños de la Guerra Civil, y bueno, se había familiarizado un poquito de niño con las rías gallegas y él, pues, tenía una idea, pues, muy bonita, muy nostálgica de las rías gallegas. Y recuerdo que en un trabajo que él había publicado sobre limícolas, él hablaba de las limícolas que había en España y también hacía referencia a limícolas de procedencia norteamericana que se habían visto en Europa, ¿no? Y que había entonces, pues, unas 5 o 6 cintas en España, más o menos, en fin, pero deslavazadas y sin se hubieran estudiado sistemáticamente. Y él sugería que, decía él, en las infinitas rías gallegas, decía esa expresión, deben de aparecer también esas limícolas. Yo me quedé con la idea, pero bueno, yo vivía en Gijón, no tenía ninguna posibilidad de comprobar eso. Cuando me encontré allí, en aquella zona, entonces intenté probar eso. Dije yo, bueno, pues vamos a ver si es verdad, porque efectivamente coges el meridiano de Irlanda y coincide con el de Galicia. Si en las Islas Británicas aparecen tantas aves de procedencia neártica, aquí tienen que aparecer, lógicamente, muchas menos, sin duda, muchísimas menos, esto está más lejos, es más pequeño, etc., pero deben aparecer. Y entonces me agencié 2 guías de campo norteamericanas, de aquellas de los años 60, que eran todavía muy elementales, pero que eran buenas, con aquellos artículos de Estados Unidos, de la parte este de Estados Unidos, y la verdad me las chapé literalmente, me las enteré. Sobre todo lo conseguí que aves acuáticas, limícolas, anátidas, pradeiras, gaviotas, charanes, bueno, me las trabajé tanto como podía trabajar en las europeas. De forma que mi idea era, bueno, yo no vengo aquí a trabajar en eso, vengo a hacer otro tipo de trabajo, pero esto lo tengo en reserva. Y lo que quiero es que si aparece alguna ave de esta procedencia, que no se me pase desapercibida. Y con eso pues empecé a trabajar. Bueno, a las pocas semanas de empezar a trabajar en la historia de las nuevas tuve la inmensa suerte de encontrarme con un compañero de Carrasco, con Carlos Guzmán, que era una rareza, súper rareza que había, no sé exactamente, nunca supe si eran 6 o 7 quintas en Europa, y aún hoy sigue siendo una rareza de primera línea en Europa, sigue habiendo bastantes más observaciones que entonces, pero sigue siendo muy rara todavía, ¿no?, esta especie. Y claro, yo la vi y aquello fue una emoción tal que el día 8 de septiembre de 1979 fue un día mítico en mi vida. Y digo, no solo en mi vida como observador de aves, sino en mi vida, considerada conjuntamente, porque ello ya me metió de lleno en la ornitología de campo con una gran pasión, y segundo, me metió de lleno en la búsqueda de aves neárticas para tratar de comprobar esa hipótesis de que podía haber, de que podían aparecer, ¿no? Es muy, muy satisfactorio cuando uno formula o concibe una hipótesis ver cómo los hechos apuntan a corroborar, a comprobar científicamente la veracidad de esa hipótesis. Es muy satisfactorio. Claro, si encima el bicho que vi no era una limícola cualquiera o un ave cualquiera, sino una rareza, una super rareza, aquello fue tremendo. Fue un golpe de suerte, es decir, a mí a veces me hablan de mérito y tal. Yo creo que el mérito no es de uno, el mérito es de los espacios naturales en los que uno trabaja, que son los que atraen esas aves. Uno lo único que hace es constatar y comprobar la presencia de esas aves allí, es lo único que hace, ¿no? Que lo cual requiere trabajo y esfuerzo, pero digamos que el mérito fue el estuario de Bañóns, que atrajo a ese correlimos de Alaska. Fue un golpe de suerte tan grande, que yo ya había hecho ese recorrido, o sea, había hecho el recorrido de ida y el recorrido de vuelta, donde apareció el ave. Ya había pasado por allí. Y dio la casualidad que en ese momento vi que tres cercezas comunes, tres anas crecas, o sea, tres cercezas comunes, que no tienen ninguna tradición, las primeras que veían ese paso otoñal, levantaban el vuelo y volaban hacia el río Anllóns arriba. Eso fue la curiosidad, porque yo entonces llevaba poco tiempo, no conocía bien todavía las que eran, pero mucho, ¿a dónde irán estos bichos? ¿Hacia eso, no? Y entonces, esa tontería de que las cercas levantaran el vuelo hizo que yo retrocediera, fuera arriba, arriba, y no volví a ver las cercas. Entonces, bueno, pues regresé otra vez. Y al regresar otra vez me sale de debajo, prácticamente debajo de los pies, aquí, yo iba bordeando el agua, prácticamente iba pisando yo por la orillita, y en ese momento él, andando despacito, se separó de mis pasos, no lo hubiera pisado. Hacía 10 minutos que había pasado por ahí y no estaba, en ese momento estaba. Yo me quedé, claro, asombrado, y un correlimos pequeñísimo, muy pequeñito, pequeñito, que no era europeo, evidentemente, pero ¿qué es esto? Bueno, muy poco tiempo vi que era un Calidris maui, el correlimos de Alaska, que entonces no se llamaba correlimos de Alaska, sino correlimos de Mau, como se le había dado el nombre de correlimos de Alaska. Y bueno, la emoción, la tensión, es indescriptible, ¿no? Tuve además la suerte de que el ave, pues, estaba muy cansada, seguramente yo llegué a pensar que estaba enferma, y no se escapaba, la tenía a la distancia que tengo esta mesa. Entonces me permitía, claro, cismático. Yo me agaché, lo veía e intenté cogerlo por la mano, porque como no escapaba, quise cogerlo por la mano para examinarlo en mano y también para prestarle ayuda si podía prestarle ayuda, porque parecía que estaba en mal estado. Entonces vi que cuando lo quise coger con la mano se separó, se apartó despacito, pero vi que no estaba enfermo, andaba bien, entonces no lo quise molestar más y me limité a observarlo, pero observarlo a distancias, pues, de metro y medio, 2 metros, 3 metros, y giraba a su alrededor para verlo desde todos los ángulos posibles, lo veía por detrás, lo veía de frente, lo veía todos los detallitos, o sea, hasta que llegó un momento, y después de una hora que yo ya no saco más, ya por mucho no consigo sacar más datos, ¿no? Y entonces, bueno, afortunadamente, recuerdo que empezó a picotear, comía como los correlimos comunes, sondando, al revés que los demás correlimos pequeños, los stints, que picotean la superficie, y finalmente, espontáneamente levantó el vuelo y se metió un vuelo de unos 40, 50 metros solamente, y se metió en medio de un rodal de yuncos marítimos que tenía varios calderos, se metió allí, bueno, y yo no lo quise molestar más, dije, bueno, vamos a dejarlo tranquilo, ya no volví a verlo más. Fue una observación absolutamente impactante, como podéis saber. Bueno, yo seguí entonces ya ilusionadísimo, tratando ya de incorporar a mi programa de trabajo también la búsqueda de aves neárticas, porque ya no era la casualidad, era ya, también formaba parte del trabajo. Entonces empecé a buscarlas también, sobre todo los pasos otoñales, y aquel mismo año, el día 3 de noviembre, encontré un tringa flavipes, un gachiflín para arriba do chico, de la misma orilla, que era la orilla de Cabana de Bergantiños. Y aquello, pues bueno, fue la leche también, ya dije, bueno, esto va. Bueno, ya entonces me metí muy de lleno, no, porque siempre fue una actividad secundaria con respecto a la principal. La principal era saber lo que había allí, la evolución de las poblaciones, de las aves de aquí, europeas, lo que criaba, lo que invernaba, las migraciones, los datos fenológicos de primeras llegadas, últimas salidas, todo eso era lo principal. Lo otro, lo de las aves neárticas, aún teniendo un carácter secundario, era también importante, porque bueno, era tratar de confirmar una hipótesis y yo tenía mucho interés en tratar de confirmarla. Por supuesto, con el tiempo se confirmó, bueno, ahora yo ya no puedo prácticamente buscar aves neárticas porque después tengo las piernas hechas polvo, después de tanto caminatas y tantas barbaridades que hice. Pero bueno, llevo, no sé, el otro día me lo preguntaba en una entrevista por radio y la cifra exacta no la sé, pero llevo más de 230 aves neárticas, ¿no? Vistas una a una, alguna vez dos, pero normalmente vistas una a una, y pertenecientes a 36 especies distintas, ¿no? Lo que es, la verdad, sí que es una barbaridad, son muchas. Después otros muchos observadores, ya digo, muchas también aquí en Galicia y en otros puntos de la península ibérica, entonces, bueno, pero se ha demostrado que la península ibérica es un lugar de recepción también muy bueno para las aves neárticas, no como las islas británicas, pero muy bueno, como se explica perfectamente por su situación geográfica con respecto a Norteamérica. Bueno, yo después seguí, ya digo, con esto y he tenido, pues, experiencias absolutamente inolvidables. O sea, momentos de emoción con estas observaciones que, ya digo, no fueron hitos solamente en mi carrera como observador de aves, sino en mi vida en general. Yo recuerdo la observación que hice, la primera observación, porque hice cuatro, de Carabius semipalmatus, de chorlitejos semipalmeados, que fue el 17 de julio del año 88, y fue la revés, o sea, aquella observación fue la revés, porque esa especie yo nunca creí que lo iba a ver. O sea, yo para calcular más o menos lo que podía caer o no caer, tomaba siempre como referencia lo que había aparecido en las Islas Británicas, ¿no? Las aves que aparecían, las especies que aparecían en las Islas Británicas, pues, probablemente pudieran aparecer aquí, algunas de ellas. Las que allí no aparecían o aparecían de forma rarísima, pues yo lo contaba con verlas aquí, por supuesto. Pues cuando yo vi aquel Caladium semipalmatus había una sola observación en las Islas Británicas, en toda Europa y en las Islas Británicas. Había sido 10 años antes, en el año 1978, concretamente desde el 9 de octubre al 9 de noviembre del 78, en las islas Scilly, que se ven esas islitas pequeñitas que están frente al cabo Land's End, en la punta de la península de Cornwall, de Cornualles, y había aparecido allí un pico juvenil que estuvo allí, pues, ese mes, ¿no? Y no había ninguna otra observación en Europa. Había habido una en las Azores en el año 72, pero no había ninguna otra en el Paleártico Occidental conocida. Entonces yo nunca conté con que esa especie iba a verla. Bueno, ya era el 17 de julio, me acuerdo que era un día típico de verano, era un domingo, caluroso, día despejado, y yo había ido tempranísimo allí, ¿no?, a hacer el recorrido. Yo llegaba normalmente al amanecer, y claro, en julio amanece muy temprano. Entonces, en aquel momento yo estaba tendido en las dunas, en el borde de dunas, sobre la llanura de Limos principal, viendo un racímico que había allí. Me acuerdo que había seis zarapitos tiradores, había un chorrito gris de primer verano y, no sé, unos pocos correlimos comunes adentro. Y en ese momento estaba tendido y oigo un reclamo encima de mí, algo que volaba por encima de mí, un reclamo desconocido, de una limícola pero desconocido, relativamente débil, de un correlimos, eso claro, pero un correlimos que no se parece, ¿no? Entonces miro y veo que efectivamente una pequeñita viene volando y me sobrevuela prácticamente, un pouco a mi derecha, me sobrevuela emitiendo continuamente ese reclamo desconocido que se posa. Que correlimos era este, no? Claro, lo miro con los prismáticos y veo que es un chorritejo grande, digo, coño, pero esto no sé, quedé totalmente perplejo. Dije, esta voz es un chorrito completamente distinto de la del Caradio xético, del chorritejo grande, ¿no? Y me quedé perplejo durante un rato hasta que ya recordé que en ningún momento había leído que era el Caradio semipalmatus emitía un reclamo que recordaba en cuanto a su estructura al del Tringa erythropus, o sea, del archivero oscuro, ¿no? Y efectivamente, pero, coño, es que es muy parecido, o sea, en débil, no tenía, por supuesto, el tono vibrante y potente que tiene el reclamo del archivero, pero muy parecido, una especie de chu, chu, chu. Y entonces me empezó a latir el corazón como no se puede imaginar. La excitación fue tal, la emoción, o sea, será posible. Bueno, es un chorritejo, igual que un chorrito grande, y ese reclamo no es de un chorrito grande. Bueno, entonces ya bajé, empecé a la observación, tuve la suerte de que apareció un chorritejo grande, un Caradio serrícola juvenil, era el primer juvenil que veía ese año, el 17 de julio, y se posó al lado del otro, y estuvieron juntos todo el tiempo. Bueno, la observación duró 7 horas. Estuve 7 horas, 7 horas. O sea, 7 horas. Encima de ellos eran muy mansos, hasta de vez en cuando escapaban y volaban, pero se posaban a 50 metros y tal, entonces despacito iba, otra vez, otra vez, otra vez, bueno, emitían el reclamo. Hubo un momento que el juvenil de Caradio serrícola empezó a emitir ese reclamo musical que tiene el Caradio serrícola, y el otro le contestaba. Yo creo que fueron 10 emisiones del grande y el otro le contestaba con un reclamo absolutamente diferente, que tampoco era el típico, recuerdo que el tipo le emitía su reclamo ese musical y el otro contestaba con una especie así de que, una cosa recia. Entonces era como una conversación entre las dos aves con unos sonidos absolutamente diferentes, que entre dos aves tan similares llamaban muchísimo la atención. Bueno, fue una cosa increíble. Bueno, estuve 7 horas y porque tenía que regresar a La Coruña, lo digo, tenía que regresar, tenía que regresar, tenía que recoger a mi familia en casa y regresar, si no, hubiera estado todo el día. Fue algo increíble, increíble. Aquella fue sin duda la situación que me causó más impresión y a la que me dediqué con más concentración de toda mi vida. Y yo recuerdo que al día siguiente, lunes, cuando me levanté, tenía unas agujetas como si hubiera corrido un neumático. Es increíble, ¿no? Y debe de ser de la tensión, la contracción muscular como consecuencia de esa tensión, las agujetas que me había causado. Fue una observación impresionante. Después, con ediciones que fueron también extraordinarias, pero no entrar en detalles, pero otras, recuerdo el primer abeto lentiginoso, el Dendroica coronata, que, bueno, ha cambiado el nombre, Setophaga coronata, bueno, una serie de ellas que fueron. En momentos absolutamente inolvidables, unha eucaliptis diminutiva que vino de unha tempestad tremenda. Fueron observaciones destas que efectivamente marcan hitos y marcan recuerdos en la vida de uno, y uno recuerda perfectamente aquellas sensaciones como momentos dulces, momentos importantes en la vida, en la trayectoria vital de uno, ¿no? A pesar de que han pasado ya tantísimos años. Bueno, y eso pues ha sido, ya digo, básicamente mi experiencia. Yo sigo a estas alturas trabajando, sigo trabajando en el campo, pero ya con mis 78 años y mis piernas y mi té interior, como suele decir, hecho polvo, con artrosis por la vejez, con los tendones de Aquiles hechos polvo, claro. Yo considero que son medidas de guerra, o sea, yo en todos estos años llevo medidas, llevo contadas, porque voy anotando cuando paso las observaciones a la libreta, anoto el número correlativo de jornadas en historia de Dañóns y la Claro, de Dañóns llevo en estos momentos exactamente 4.855 días de trabajo. Claro, 4.850 días de trabajo por pocos kilómetros de promedio de obras a cada día, un montón de miles de kilómetros, muchos miles de kilómetros. Recorridos por terrenos arenosos, fangosos, o sea, pésimos para las articulaciones. Entraba, llevo cerca de 3.700 también. Entonces, bueno, pues es lo mismo, por pocos kilómetros de promedio que le ponga, pues entonces al final lleva las piedras hechas polvo, tienes que tener agresiva, bueno, los coches se gastan, y bueno, pues ahora ya no puedo hacer ese tipo de historias. El traumatólogo me dijo que tengo que evitar caminatas largas, que tengo que evitar terrenos blandos. Bueno, entonces me dedico a trabajar por ahí, por la senda peatonal de Lanllós, que está enrosada, con un telescopio muy potente, y ver lo que hay, sigo trabajando, pero echo muchísimo de menos no poder hacer aquellas construcciones que hacía antes, ¿no? Luchando contra, a veces, contra los elementos, contra el viento, contra la lluvia, o sea, yo, ya digo, tomaba esto como un trabajo, con una disciplina sinceramente férrea, es decir, me levantaba siempre para llegar a los lugares de observación al amanecer y salía con independencia del tiempo meteorológico que quiera, es decir, ya podía caer chuzos de puta, yo salía, muchas veces lo único que conseguías era pues, pasarlo mal, se sufría físicamente, pero a veces días de esos proporcionaron observaciones muy interesantes, sobre todo de patos marinos, bueno, a veces los temporales traen cosas muy interesantes y hay que estar ahí, hay que estar ahí. Y aunque se pasa a veces mal, yo he tenido dos golpes de hipotermia muy fuertes, me han cogido dos golpes de hipotermia, yo soy muy friolero, y me cogieron dos golpes de hipotermia muy fuertes, pero lo pasé mal, y a veces pues mojaduras, aunque iba equipado, mojaduras tremendas, por consecuencia de los temporales. Tengo estado trabajando con vientos de 100 km por hora, de más de 100 km muchas veces, pero recuerdo una vez, en el año 2001, vientos de orden de 150 km por hora y eso. Pero a pesar de eso, había que estar ahí. Y a veces, aunque efectivamente notes el azote del viento y de la lluvia, que te da una cara, y aunque es tremendo, notas ese contacto con la naturaleza, ese olor al temporal, a la lluvia, la boca se te llena de agua, de lluvia, y luchas con... Y es bonito, se sufre, pero es bonito, es bonito. Bueno, esa es mi afición y esa. Al lado de esto, pues después está el aspecto pues, más negativo, bueno, que tenemos que saber que yo he procurado utilizar todos estos datos y estos conocimientos para ponerlos en la mesa de administraciones públicas, no solamente hablo de la rareza, sino todo lo que son esos espacios, y darles argumentos para conseguir estatus de protección, ¿no? En el caso del estuario de Lanllóns, este grupo me ayudó de una manera extraordinaria en momentos muy difíciles, cuando la propia estructura del estuario peligraba como consecuencia de extracciones de arenas masivas, abusivas, bueno, la caza se practicaba de una manera salvaje, desde embarcaciones a motor, con escopeta repetidora, en fin, se luchó mucho para conseguir erradicar aquello. Y ya digo, el grupo Hábitat a mí me ayudó muchísimo, de una manera impagable y que nunca se va a agradecer suficientemente, aunque yo también formo parte del grupo Hábitat, por supuesto, a realizar aquello. Y creo que entre todos pues, hemos conseguido cosas. Quedan muchísimas por hacer, por supuesto, pero otras, bueno, ahora estamos viendo datos que son muy inquietantes sobre el estado de las aves, por ejemplo, que están relacionados con medios agrícolas, lees cifras que son estremecedoras, se publicó hace poco un informe en que la Unión Europea pues, advertía, anotaba y decía. Aproximadamente un 56 da población de aves relacionadas con os medios agrícolas se ve reducido un 56%. Esa catástrofe, es decir, pensar que ahora hay un 44% de las aves que había en el año 1980, cuando yo ya andaba trabajando por allí, relacionados con medios agrícolas, es terrible. En algunas especies, como es el caso de la tórtola europea, de nuestra rubra de siempre, la disminución es muchísimo mayor, habla del 77%. O sea, pensar que quedan un 23% de las rubras que había desde el año 1980, y este estudio del año 2013, ya ahora la disminución será mayor, es terrible. Yo recuerdo cuando yo era joven, a primeros de los años 70, era un ave extremadamente abundante, y cuando recorrías en coche, las veías continuamente parejas picoteando los bordes de las carreteras, levantaban el paso del coche, era sumamente abundante, y el canto de la rula era, en fin, era música de la primavera, forma parte del folclore gallego, forma parte, y supongo que de otros lugares también, del folclore gallego, de las poesías, de nuestras tradiciones, y ahora yo este año no he oído allá ni una sola vez canto de la Pues yo hacía muchos años que no oía una y que no veía ninguna, y he visto una el año pasado en Muros, y he visto otra al lado de mi casa, me quedé alucinado, porque hacía mucho tiempo que no se veía. Yo vi una el otro día, que era, sí, posiblemente vi alguna que no la pude identificar bien, que estaba por en cables y pasé en coche, no, podría ser justo o no, no lo sé. Pero bueno, o yo te decir que veamos o oigamos algunas es dramática, ¿no? No solamente con respecto a las aves, mejor que se una referencia a los insectos. Yo no noto muchísimo los insectos, muchísimo, muchísimo. Me llama la atención la disminución de insectos. Entonces, este informe se refería a Alemania y era desde el año 1990 hasta hoy, es decir, menos de 30 años, o sea, 29 años. Decía que la biomasa de insectos se había reducido más del 85%. O sea, es terrorífico. Es decir, pensar que ahora en Alemania hay un 25% de la biomasa de insectos que había en el año 90, entonces es tremendo porque se ve que hay factores que están actuando con una eficacia letal terrible, ¿no?, lo que está pasando. Yo no sé hasta qué punto eso es reversible o no lo es, no lo sé, supongo que se están utilizando productos químicos, lo que llaman un pouco eufemísticamente fitosanitarios, vamos, estos productos fitosanitarios me imagino que deben estar en buena medida en la causa de eso, aunque no lo sé. Yo lo que sí puedo observar es que en Traba, que es donde, bueno, veo más lo que es el medio agrícola, el cambio ha sido absoluto, ¿no? Lo que eran antes las leiras, en donde los vecinos cultivaban pues, las patatas, las leguminosas, los guisantes, los chícharos, las judías, bueno, tantas las habas, por supuesto, en fin, hoy día han quedado reducidas a poquísimos, y casi todo es maíz forrajero, ¿no? Maíz forrajero, porque en el campo queda gente vieja prácticamente, no queda casi nadie. Y yo hablo a veces con los vecinos y dicen, bueno, mire, es que ahora xa non temos que traballar, xa non podemos traballar, e eles, os ganaderos, que del maíz forrajero se ocupan de todo, ellos siembran, recogen, piden las autorizaciones y les dan un dinero limpio, que aunque sea poco, bueno, un dinero limpio. Yo creo que esas cosas no lo puedo asegurar, me falta un conocimiento científico para asegurar que yo esas plantaciones, seguramente los productos que se emplean allí. La agricultura de vacuno, el cambio de lo que es cortar el monte todo, planchar de cama, pasar a foso de curín, Eso fue el cambio. Trastocó totalmente la vida. Cambió todo. Eso fue un cambio radical de todo el mundo. Cambió todo. Claro. Contaminó los acuíferos de una manera tremenda, con carácter legal, son cambios que no sé si hay que luchar contra eso, claro, hay que luchar contra eso, por supuesto, pero no sé hasta qué punto eso es reversible, por lo menos ahora, porque efectivamente los usos agrarios han cambiado de manera sustancial, ¿no? Pero bueno, es un problema que tenemos ahí y hay que hacerle frente, primero ser conscientes de su existencia, segundo hacerle frente, porque creo que no basta que nosotros veamos las cosas, aprendamos mucho y sepamos cosas y disfrutemos de ellas, sino que hay que defenderlas, hay que procurar que estos espacios naturales se mantengan lo mejor posible para que las generaciones que vienen puedan seguir disfrutando de ellas y sobre todo conociéndolas mejor, completando el trabajo de los viejos bueno, y perfeccionándolo, por supuesto. Y bueno, no quiero mandar nada, que estoy rollando demasiado, pero eso, creo que a pesar de esas dificultades y de esos problemas que, bueno, la actividad, el cariño y el amor hacia la naturaleza, el entusiasmo, la entrega a ella y a los valores que representa son muy importantes. Para mí, desde luego, a título personal, yo tengo una especial sensibilidad con respecto a esos lugares. De hecho, son, pues, tantos miles de visitas, tantos miles de experiencias, de lluvias encima, granizadas, calor, tiene momentos de frustración, momentos buenos. Uno se identifica con estos espacios. Yo creo que ya no podría concebir mi vida sin visitar esos espacios, sin que formen parte de mi vida, salvo que la vida, pues, lógicamente me aparte definitivamente de eso, como ocurrirá en determinado momento. Y por lo tanto creo que ese contacto con la naturaleza, además de permitirte conocer, de permitirte defender los espacios, de permitirte todas estas cosas, es lo que afina tu espíritu, te da una sensibilidad especial y te da una percepción especial de la vida, de la realidad, de las cosas en general. Creo que te permite, te da una comprensión de las cosas y es una sensibilidad especial que seguramente es distinta de la que uno tendría en el supuesto de que no hubiera tenido todas esas experiencias. Y nada más, muchísimas gracias por vuestra atención, perdonad el exceso de tiempo y nada más. Gracias. Eu vos quero contar un pouco a miña experiencia, non? E como empecé con estos animais. Eu realmente empecé a ser naturalista moito antes de entrar no grupo Hábitat, porque eu xa con dúas persoas, fundamentalmente, por un lado, meu pai, que curiosamente é cazador, xa non caza, pero é cazador, pero un gran amante dos animais, e por outro lado, Fray Rodríguez de la Fuente, que naquele tempo sabedes que era unha persoa emblemática, falo de tempos de Franco, que vamos, hoxe en día aquelas cousas podrían parecer un pouco vintage, por decirlo finamente, pero bueno, naquel momento era plena actualidade, non? E bueno, eu podríamos dicir que empecé a ler gracias aos animais. O sea, eu aos 4 anos sabía ler perfectamente, os profesores na escola alucinaban, pero era porque quería ler libros de animais. Eu teño libros ainda na casa do ano 72, 1968. O sea, podedes imaginar o tempo. Meu pai empezou a traerme, pois, a casa cando saía por aí, porque me gustaban, collía rans, collía lagartixas, algunhas cobras. Eu iba con el cando iba de caza e os animais. Eu, curiosamente, ca Peterson identifiquei moitos paxaros mortos. É triste facelo así, pero eran poucos tempos. Sí. E, de feito, tuve escopeta de perdigós tamén. Evidentemente, non estou facendo ninguna apoloxía deso, pero vos quero contar o que pasaba nos anos 70 en este país, non? Estaba moito máis xunto o que é a caza e o naturalismo, eran bastante semellantes, non? Naquele tempo. De feito, había xente no grupo, cando eu empecé en 82, que eran cazadores. E seguimos vendo despois, non? Hoxe en día xa sei que os tempos cambiaron moito, non? E aínda así, o que buscábamos era a conservación da natureza, era algo moi diferente. Bueno, pois naqueles tempos empecé a andar polo monte, a sair, a coller bichos, a ver paxaros, xa tiña prismáticos antes de conocer tal. En un bon día, conocín dous amigos en Vilaboa, que en Vilaboa era onde vivían meus avós, eu vivía aquí na Coruña, pero vivía, bueno, eu aquí na Coruña, cando tiña 5 ou 6 anos que iba ao colexio e a Academia de Galicia, pois recordo a canteira, que a canteira era unha fonte de, por exemplo, o discogloso galganoi, o antigo discogloso ictus, que había centos e hoxe eran unhas especies estas que para vela tes que andar, é moito. O sea, é increíble, unha das especies máis abundantes de anfibios que tiñamos, que hoxe está casi desaparecida en Galicia, non? E aí na canteira, pois, había lagartixas, había bocajei, que naquele tempo ainda non se chamaba bocajei, estou falando dos anos 70, bueno, moitas cousas. Entonces, eu me pun ca Arnold, Arnold de Bulto, no?, de anfibios reptiles, a Peterson, vendo paxaros, bueno, facía un pouco de todo, incluso tiña un millato na casa, tiña un puxato, un puxato meu pai con 4 anos. Me lembro que cando empecé no grupo no ano 82, a primeira vez que fomos ali, eu comentei así como unha cosa, que teño un miñato na casa, que eu teño desde que era un polo, que fago, tal. Eu dicía, isto van a denunciar, me van a levar a Guardia Civil de Cona. Bueno, si tes a casa está troquelado, vas de telo e xa está. Bueno, tuve hasta que o animal desapareceu un día, porque xa andaba solto por ali cando tiña 22 anos, xa estuvo vivindo comigo 18 anos. Bueno, esa era a miña vida de neno, non? Un bon día conocí a dous rapaces máis que de casualidade, porque coincidíamos nun cumpleanos, Xurxo e Marcos, que tamén son históricos do grupo Hábitat, recordadedes, pois lle gustaban os bichos tamén, non? Empezamos a falar, mira, empezamos a baixar ali do grupo, isto antes de entrar no grupo Hábitat, falo dos anos 80, 89, 80, por aí. Baixar a ría do Burgo, que en aquel momento era infame, porque estaba cheo de merda, pero moito máis que hoxe, cheo de escombros, que era unha escombreira. Pero había bichos, a verdade era que no medio de toda esa merda, pois, hoxe sí que é certo que sigo sabendo tamén, pero de outra maneira, eu vou moitas veces a pasear por ali e fago fotografías tamén ali na ría do Burgo, hoxe no paseo marítimo, é moito máis doado que antes, porque antes tiñas que meter no chocolate hasta a media perna que botas de goma para poder ver algo, porque estaba todo cheo de merda. Pero ali empezamos a ver animais que pensábamos que non conocíamos, íbamos andando desde Vilaboa hasta ali, que eran 2 kilómetros máis ou menos. E un bon día coincidimos ao mismo tempo, por un lado, con Pedro Galán, que lle gustaban os reptiles, pero estaba no grupo, pero non estaba moito no grupo, porque traballaba en Meirama, era maior xa, era outra xeneración. E por outro lado coincidimos con Babi, bueno, cos históricos do grupo, con Babi, con Fafi, con Souza, con tal. E fomos ao Borrazazo. O Borrazazo era un bar que hoxe en día, a verdad, que era unha pasada porque era un bar que tiña unha atmósfera chea de fume, hoxe en día impensable. E aí, vamos, te colocabas nada máis entrar porque era todo porro. Teño anécdotas moi divertidas do Borrazazo, porque nós xuntábamos ali os sábados pola tarde. Bueno, de feito, queríamos decir antes de nada que para mí o Grupo Hábitat non é solamente disfrutar do naturalismo, disfrutar de tal, para mí foi donde realmente, pues, se formou a miña personalidade, o sea, eu, sin o Grupo Hábitat non sería o que son hoxe, realmente, porque ali o compañerismo, sair ao campo, o compartir, esa xeración que, bueno, aquí Guillermo, por exemplo, que son daqueles anos e tal, aquí Jorge tamén, esta xeración non éramos solamente naturalistas, éramos un grupo de amigos que despois de estar aí na reunión íamos a tomar unhas copas, a veces terminábamos en Pirámide ou terminábamos en... E ao día seguinte madrugábamos ás 8 da mañá para sair ao monte, para coller o autobús, porque non íamos coches prácticamente ningún, para coller o autobús ou o tren e largarnos, pois eu que sei, a Sigüeiro, a Callón, a veces íamos a Callón ou a Baldario, no autobús ou volvíamos andando hasta Coruña, estaba falando de 30 e tantos kilómetros de costa, por aí, por tal, o sea, eran auténticas burradas, e bueno, porque nos iba a marcha, nos gustaba eso, non? Me acordo de xente daquele tempo da, eso, da xeración, pois, estaba Cholo, estaba Chus, Guillermo, Ramón, Marcelino, hoxe na facultade, non creo Toñete, bueno, eso, éramos rapaces que tiñamos 15, 16 anos, 17, empecé con 14 anos no grupo, no 82. E bueno, foi un conxunto de vivencias, non? Que pasa? Ao entrar no grupo, digamos que ali era todo moito máis fácil, a min a verdade gustábame todo tipo de animais, pero con isto de conocer a Pedro Galán, que estaba co tema da petroloxía, ele era unha persoa moito máis de papel e de análisis, eu era moito máis de campo, a verdad que nos complementábamos moi ben, porque, bueno, cando saíamos xuntos, eran unhas saídas diferentes, a perspectiva a ver bichos, a ir un ao outro, e por outro lado do grupo salíamos todo. Había un grupo multidisciplinar, íbamos entomólogos, entomólogos estaba Jorge, estaba Carlos tamén, está aquí no oceanográfico agora, no oceanográfico non, perdón, no acuario, no acuario Finisterrae, éramos os herpetólogos, que era eu o único naquele momento, e os entomólogos éramos que levantábamos pedras, temos un músculo desarrollado, que tamén ten enfermedades profesionais, porque eu agora teño que moitas veces me agarrota, efectivamente, pero son moitas pedras levantadas, moitas toneladas de pedras. Efectivamente, moitas pedras, é a verdade. Home, ten unha cousa boa, que ao final eu nunca tuve problemas da espalda, debe ser de estar sempre aí favorecendo os dorsais, ao final, pois, te queda xa fortes para toda a vida, nunca tes problemas de, o sea, de vértebras ni nada, vamos. Pero bueno, así foron estes anos, ¿no? Estes anos de sair ao campo, de que o problema era que non tiñamos coche para desplazarnos, e intentábamos, bueno, pois, un bus e un tren, facer acampadas, acampadas que non eran solamente naturalistas, sino que eran acampadas para pasarlo ben, para divertirse. E, bueno, foi, digamos, unha maneira preciosa de vivir o que era a natureza, e a adolescencia e o crecemento. Esa foi unha primeira fase. Pois a segunda fase, cando moitos de nós empezábamos a botar moza, e as mozas se incorporaban ao grupo. Entón, pois, víamos a naturaleza, diríamos de outra maneira, e moitas veces intentando combinar en aquel momento, xa distinto, os roles de género, porque hoxe seguramente non hai esa diferencia, pero antes sempre había que ir máis light cando ibas cas mozas, cando non ibas cas mozas, era unha forma de ir ao monte distinta, non? Pero bueno, quero dicir, eso se foi convertindo xa nunha roda, nunha dinámica, empezamos a facer cada vez máis saídas, máis acampadas, empezou o tema conservacionista. Nós no Grupo Hábitat sempre tuvemos un interés moi importante en conservar espacios naturais, pero desde o punto de vista de aportar os datos científicos que aseguraban ese. Me acordo que en aquel tempo había outros grupos tamén, grupos ecologistas, como estaba Arcoíris, Natureza e tal, non? Tiña moi boa relación con eles, non? Pero nós íamos sempre na parte un pouco máis científica e tal, pero bueno, realmente éramos conseguíamos pois a conservación do encono de Cecebre, o Baldaio, todas estas cousas foron grandes empresas que se foron conseguindo a base de moitos estudos, non? E realmente, xa digo, éramos grupos moi multidisciplinarios, porque ainda que a min o que máis me chegou despois a gustar foron os herpes, os anfibios e os reptiles, pero realmente pegamos a todo. Eu recordo, pois, estar vendo carábidos ali nas fragas de Baxestoso, recordo, bueno, de feito, ao facer os censos, pois eu sempre iba cos climáticos a facer os censos de acuáticas, a idea que estuve un ano e medio que me mandaron meus pais cando tiña 3 anos en Inglaterra, en Kent, e dali me truxen a idea do maratón ornitolóxico, que se fixo moitos anos. O maratón ornitolóxico é dali, porque o facían os ingleses, eu ali contactaba con un grupo de birdwatchers, se digo, tiña 3 anos, salíamos tamén a ver paxaros ali ao redor de Kent, a veces collíamos un autobús así un pouco máis longe, era increíble, porque hoxe, a esas edades, prácticamente non se pode facer nada. En aquel momento, pois, facíamos o que tal, nadie sabía. Bueno, por contarmos anécdotas, recordo unha acampada que fixéramos os Picos de Europa, para ver bichos, aí en Posada de Valdeón, toda a zona esta entre León e a zona do Cares e tal, e marchabas para lá, non había teléfono, o sea, botábamos aí 12 días, teus pais non sabían nin onde estabas, tipo aí polo monte, con tendas de campaña. Se nos acabara a pasta, decidimos quedarnos 4 días máis, a xente de ali do pobo nos daba de comer, o que tiña, porque tiñamos a pasta xusta para coller o bus de volta a León e despois o tren. Ir ali te levaba un día inteiro, porque o tren a León era 8 horas, e despois 3 horas de bus, aí non estaba feito un balsa de viaje, por todas as ideas, non? Entonces, bueno, era unha maneira, a verdade, moi bonita de vivir eso, non? E se encima che gustaba, pois era brutal. Era brutal. E bueno, despois, co tempo nos fomos especializando máis, empezou o tema de dedicarse xa a estudiar científicamente, no meu caso, o que son reptiles anfibios, non? A mí interesaba moito tamén a parte de etología, Pedro era un pouco máis o sea, de fijarse nas características morfolóxicas e tal. A mí me gustaba ver como funcionaban os bichos, como se movían, como tal. Tiña sorte de que naqueles tempos xa me fora a vivir de Vilaboa, perdón, de Coruña a Vilaboa, entonces Vilaboa saía da casa, collía a cadela, que eu sempre me gustaron os animais de todo tipo, collía a cadela e po monte, e ali me picaron víboras, por culpa miña, cando andabas collendo pa medilas, bueno, na casa non decía nada, pois me decían algo, e intentaba dar o dedo para que salira, despois tapaba o dedo, bueno, era un momento tal, porque ademais despois meus pais se foron acostumbrando, pero ao principio calquera cousa que reptara lle estaba, meu pai non, pero miña nai e meu avó eran, vamos, lle daba pánico, non? Eu, por exemplo, me acordo dunha Natrix natrix que estuvera vivindo un ano non, 6 meses, no piso, un piso aí na Costa da Unión, e non aparecía por ningún lado, e apareceu debaixo do cama. Estaba perfectamente, increíble, 6 meses, o sea, perfectamente, perfectamente. Non sei que, nada, é que os reptiles teñen unha capacidade de veces para aguantar sin comer, e as condicións son boas, a temperatura non sube moito. Pero bueno, foron momentos que bueno, eu teño un montón de anécdotas en ese aspecto, non? E despois empezamos tamén, me acordo, con un grupo que había en Oleiros, vou dicindo as cousas según se veña a cabeza, porque non teño nada preparado como tal. Me acordo da xente de Biotopo, que foi un grupo de Oleiros que empezou tamén en tempo con moita ilusión. Aí empezamos a facer cursos con eles, nós xa tiñamos 18, 19 anos, tal, xa éramos os maiores, entón éramos os monitores dos chavaliños e tal. Fixemos salidas con eles, para enseñarlle animais por todas partes, me acordo. Aí marcou moito unha acampada que fixéramos en Muros, porque para mí foi un descubrimento ali na zona da Lagoa de Louro, do Nariño, de Carnota e todo eso, da biodiversidade que había de fauna herpetolóxica, non? Foi brutal. Feito, lle puse un cariño especial a ese sitio e sempre que podo volvo ali. O sea, a mí é unha zona mítica porque hai unhas poblacións brutais e sigo indo ali, non? E fixemos moito máis cousas con eles, de feito, cando se montou o Centro de Recuperación Moleiros, Veu de aí. Antes o centro de recuperación na Medida a veces estaba nas nosas casas, eu tiña bichos ali tocados, que andaban reparados, botalos fora, o sea, recuperalos, levábamos a veterinarios, como nós tamén nos gustaba un pouco o tema da veterinaria, facían cousas que podían, e tal, para intentar regeneralos. Pois me acordo de cando foron o tema dos petroleros, o Prestige e todo eso, de estar pateando toda a costa. Eu me acordo que me pasei, tiña unha zona que iba desde Sabón hasta Corme, e todos os días íbamos a mirar a costa durante varios meses a ver o que había, estaba a mancha de petróleo, tiña os bichos e todo eso. E bueno, despois, cando tiña xa 18 anos, eu sempre tivera a disyuntiva entre facer bioloxía ou veterinaria, e ao final, pois, decidí facer veterinaria, e ao facer veterinaria, bueno, marchei para Lugo. En Lugo tamén continuei facendo herpetoloxía a miña maneira, e aí empezamos a facer un libro, Pedro máis eu, sobre anfibios reptiles de Galicia. Fomos, bueno, gracias ao libro ese empecé a meterme en informática, curiosamente, porque en aquel tempo comprarse un ordenador era unha inversión con moita pasta, non? E fixemos o libro, lanzámoslo e tal, e a partir de aí, pois digamos que ao meterse máis na carreira, que aí estaba o segundo da carreira, empezar xa con veterinaria, pois digamos que a ligación co que é o grupo do día a día se foi perdendo, non? O sea, como eu penso que non é o único caso, Borja aguantou un pouco máis, va, tuvo máis tempo, o resto pois fomos aí para saídas profesionais e todo eso, non? E para empezar a traballar, eu levo xa ahora 24 anos traballando nunha empresa de alimentación animal como veterinario, bueno, que alimentación de... Primeiro empecé como alimentación de todo tipo de animais e despois como alimentación de animais de compañía, que é o que levo actualmente, non? Pero bueno, sempre, e me toca moito viaxar por España e tal, sempre que poido, pois, e se vou en coche, pois sempre levo material, levo cousas para poder facer fotos, para botar un rato, para salir, o sea, eso che queda sempre grabado no ADN como se fora un auténtico vicio, e soy incapaz, incluso cando planifico, teño unha sorte tamén de que a miña muller lle gustan os animais, non é que sea naturalista, pero lle gustan moito os animais, non? Tamén lle gusta ir ao monte, lle gusta, nos fixemos moito camping, despois autocaravana, e sempre que fago viaxes destos familiares, bueno, a miña nena xa ten casi ten 17 anos e xa non quero ir con nós, pero bueno, nós o que facemos moitas veces pois, é sair e tal, e sempre que aproveito para ir a sitios que despois poida facer alguna escapadilla, para ver bicho, para fotografiar, para, bueno, eso. E bueno, respecto ao que decía antes da Unial, sí que é certo que o que somos xa un pouco abuelo cebolleta, é sorprendente o gran cambio que hai na fauna, bueno, na fauna, non só na fauna, na vegetación incluso, no que era na parte ecolóxica, non diría só en Galicia, sino en todas partes, en toda España, en todo, eu recordo que o monte antes era un monte moito máis aberto, había menos superficie forestal, porque o monte se cortaba, era o que falaba antes, facían camas, entonces era un monte que tiña moitos claros, e por exemplo, para reptiles era un monte máis axeitado, que era o de Colombia. Aquí ahora mismo os hábitats para especies que sexan termófilas son moito menos, a pesar do cambio climático e todo eso, son moito menos axeitados que o que eran fai anos. Hai anos, pois, todos estes montes graníticos con matorral disperso eran máis numerosos e ese hábito que había de cortar as camas tamén facía que non se contaminaran tanto, porque as camas do ganado pois eran de toxo, non eran de purín como foi despois. Non? Eu penso que a partir dos anos 90 foi cando fundamentalmente cambiou eso, eso foi algo moi malo para a natureza en xeral, porque eso contaminou moitos acuíferos, a parte da micosis esta que destruiu as poboacións de anfibios en todo o mundo, os anfibios se voltaron. Antes podías encontrar tritróns. A mí iso é curioso porque hai unhas especies moito máis afectadas que outras. Eu non sei realmente os motivos reais, pero, por exemplo, o tritón moscai, o lisotritón, o palmeado, antes eran moitísimo máis abundantes que hoxe. Sin embargo, por exemplo, as píntegas, as salamandras, os marmoratus, quizás non hai tanta variación, non sei se afectou máis algunhas especies que outras, ou en que puido depender. Eu creo que si, marmoratus eu vexo moito. Por iso, os marmoratus siguen sendo abundantes, sin embargo, os outros, que antes eran os máis abundantes, é brutal a diferencia que hai. Por exemplo, as píntegas, as salamandras, sigue habendo, sempre había unhas cuantas e sigue habendo. Pero eu non penso, non me atrevería a dicir, quizá forma menos, non? Pero forma menos xa pola simple ocupación que fai o home do monte, non? O sea, non hai espacio para os animais, non? E outras especies, por exemplo, eu recordo as Atis latrix, ainda que pasei outro día, Santi, o artículo que aqueles tempos éramos un grupo mediático, seguíamos na Voz de Galicia, recordaba antes, te acordas, na Elín Aranga, cando saían as cobras pequeniñas, eso hoxe xa é imposible, o sea, unha especie como, bueno, que se chama, o que hoxe xa é unha especie diferente aquí, no? A Natrix acetophora, pero en aquel momento lle chamábamos Natrix natrix, no? As Natrix ibéricas, antiguamente poñían os ovos fundamentalmente nos establos, cas vacas, porque a temperatura do esterco facilitaba o crecemento, aceleraba. Entonces había postas comunais de varias femias, a veces cando lle tocaban que nacían punto onde a xente as podía ver, pois saían 300 ou 400 pequenas cobras ao mesmo tempo, pois era unha noticia, creaba pánico, porque ademais a xente as confundía herbívoras, bueno. Unha vez nos chamaron para eso, nos fixeron despois unha entrevista, fomos a decir a xente que eran inofensivas e todo eso. Esa especie, por exemplo, que antes era a especie máis abundante, agora é unha especie rarísima. Antes, das cobras que temos, por exemplo, aquí ao redor da Coruña, a máis frecuente era con diferencia a Natrix, vamos, con moita diferencia. E hoxe en día é máis fácil ver unha Vipera scornei, por exemplo, que si que as poboacións parecen estables, polo que eu vexo, ou unha Coronella austríaca, que baixaron, pero sigue habendo, que unha Natrix. Natrix, eu penso que probablemente por ese cambio de hábitos que a perxudicou e tamén porque os principales presas que tiñan, non? Que eran os isoglosos, fundamentalmente, e os sapos comuns, que tamén foron moito baixo, o bufo, bueno, non foron cambiando, bufo espinosos agora, bufo xa non espinoso. E, bueno, e outra cosa, os nomes actuais, bueno, moitas cousas que antes eran unha especie, ahora son dúas, tres, catro, eso cambiou muchísimo, non? Sobre todo en herpetoloxía, é brutal. O sea, agora, para que vos fagas unha idea, se colledes unha guía de hoxe, pois terá pois o doble de especies das que tiña antes, porque o que antes considerábamos unha especie sola, moitas veces se ponen especies diferentes, non? Desde que vai temas xenética e todo eso. E bueno, así se foi vivindo, e xa digo, foi unha experiencia, a verdade, moi enriquecedora e brutal. Eu, de feito, sempre seguín sendo socio do grupo, ainda que perdera o vínculo, non? Os vellos que nos conocemos xa de fai anos, seguimos indo de vez en cando a facer alguna cousa por aí e tal, pero bueno, de maneira non organizada. De vez en cando nos vemos e tal, pero bueno, como decía Ramón Leal, o que vos animo a vos, porque sempre tal, é que si realmente vos gusta, que disfrutedes da natureza. Eu sempre decía que cando era rapaz non tiña coche para ir ao sitio, non tiña pasta para ir ao lado, e despois cando tes e non tes tempo, tal. Entonces, o mundo nunca é xusto, o sea, ao final, moitas veces cando podes non podes e cando tes o tempo, cando realmente non tes tempo para facer, non? Entón, pois eso, disfrutade e nada máis. Despois, se queredes, preguntade, e se podes as fotos, xa vos reiredes un pouco. Bueno, por onde empezar? Toca a min. Pois non sei, a ver, eu son un pouco máis novo que vos, entón faime gracia, non? Porque fala, Pero non moito, eh? Non moito máis, non moito máis. Son, Como que un árbol que coincidimos. Sí. Pouco, pero sí. Coincidimos en que eu entraba e ti, os da tua quinta, salían, non? Foi así un relevo, de feito, eu, bueno, pues, vinte o mellor dúas veces na miña vida, a Chus, con Chus tive máis contacto, pero moita xente da que falas coincidiu xusto cando eu e outra xente entraba. O gal é lógico, todos, aparte de naturalistas, somos seres humanos, todos temos a nosa vida, as nosas complicacións e as nosas trayectorias vitais, non? Eu, personalmente, pois, iniciei no naturalismo un pouco, eu creo que, realmente de casualidade, non? Porque era, cando tes 8, 9, 10 anos, creo que os nenos son esponxas, non? Que absorben todo, non? Entón, eu sempre digo, se a miña familia, o meu entorno familiar foran mecánicos de coches, pois eu probablemente sería ahora, pois, piloto, no? Ou sería mecánico e sabería identificar os coches como esta xente que me dixan alucinado, que identifican, eu que sei, o modelo, a marca, o ano de fabricación e o número de cabalos de vapor que leva un coche a 300 metros de distancia, non? Na miña situación personal deuse un entorno no que o que primaba era a natureza, era vivir na natureza. Eu pasaba sempre os fines de semana e as vacacións nun entorno rural, que era a casa dos meus avós en San Sadurniño, e logo a miña familia materna tamén colleron como casa de veraneo un muiño que rehabilitaron no río Lame, en Ponte do Porto. Entón, dividíame o meu tempo entre a aldea, digamos, e logo, pues, unha casa así un pouco de esparcimento, non? Eso, nesa unha idade tan temperana que o cerebro, repito, pues, é unha esponxa que absorbes moitísimas cousas, non? Pois o que marcoume, e entón, en vez de como ademais como estaba só, os meus primos eran maiores, pasaban de min, os meus irmáns un pouco mesmo, pois o que tiña, bueno, pues, algo tiña que entreter o tempo, entón, bueno, pois ese cerebro fixouse na natureza, en concreto nas aves, non? A mí sempre me chamaba moitísimo atención as aves. De alguma maneira quedou nas miñas mans unha guía de Michael Kennedy, non? Que é un clásico, non? Daqueles tempos de divulgación da natureza. Entón, pois, vin que, coño, claro, eu tiña uns prismáticos destes tipo Fisher Price, non? Non chegaba a ver nada, e rabiaba moito, porque sí, podía ver os melros, podía ver así os outros paxaros máis grandes, pero todo o que andaba polas copas das árboles para mí era prácticamente invisible, non? Acaba sempre unha dor de pescozo tremenda. E entón, bueno, pois, aprendí que se podían atraer os paxaros con comedeiros. Bueno, entón, bueno, empecé aí a facer algúns comedeiros os imitados, dos que vían nos libros, e outros eran imaginación propia, non? E gracias a eses comedeiros, pois, conseguí atraer unha cantidad de especies tremendas, non? Especies que eran moi difíciles de ver de outra maneira, non? Pois falo dos ferreiriños, ou falo das estriventas, que ahora cada vez son máis escasas. Logo, coas caixas niños, non? As caixas niños tamén, perdía moito tempo fabricándoas, e eso atraía a especies que de outra maneira, pois, eran máis difíciles de ver. Eran outros tempos, eu agora alucino, non? Os tempos parece como a sociedade máis perigosa do que era antes. Eu vexo agora os nenos están moi metidos baixo, non vou dicir as saias das nais, porque agora eso queda mal, non? Estaban baixo, digamos, o amparo dos paternal e maternal, non? Pero antes non era así. Eu recordo que, non sei onde vin, que había un sitio cerca da Coruña que chamaba Baldaio, e eu con 11 anos collín un autobús que fui a Baldaio, así, no? E me botei todo o día andando por ali, metendo polo chocolate, con os prismáticos, intentando identificar as limícolas, que para min, que viña dun entorno forestal, era absolutamente novo. Eu creo que a primeira vez que fui a Baldaio, houve dúas localidades que me marcaron, non? Baldaio, que foi onde me abrín a outras especies que non eran estrictamente agroforestais, esta de Bares, non? Esta de Bares que coñecín con Antonio Sandoval, as mariñas. Pero cando cheguei a Baldaio, vía toda esa cantidad de especies cuns prismáticos de 7x50 que estaban, ademais, víase moi borrosos. Claro, eu alucinaba, non? Alucinaba. E teño un faime grato que teño as anotacións de campo, pois todas as especies mal identificadas, realmente. Todo me parecía moi pequeno, non? Xente grande e xente chico. Correlimos común, que eran bandos de correlimos común, os tiña como cariños nunca, non? Estaba aprendendo e só, porque eu aprendí só. Bueno, deuse esa circunstancia e acordo moitas veces o conductor do autobús chamábase Amadeo, era de Liceo Pita, creo, e se un pouco, preocupábase por mí, non? No, tipo, chegaba ali, deixaba a xente no mercado, e logo había un rapaz de 11, 12 anos que baixaba ali cos prismáticos e quedaba só no medio do Baldaio, e, claro, e todo o tipo, bueno, moitas veces o vía eu fumando ali, non? Quedaba o tipo fumando ali, mirando a ver por onde me movía, sempre preguntaba que tal, bueno, era unha cosa así, e sentía un pouco de protector, non? Porque realmente era un entorno un pouco hostil. E fala de Baldaio, pois fala de moitas zonas, non? Tamén coñecino así, pois, de aquela maneira, visitando outras zonas cerca de Coruña. E logo, a base de ser pesado, porque eu era un auténtico pesado, era super friki, non? Ahora, bueno, pues, trasladado a estes tempos estaría colgado das redes sociais. Non ser friki. Pero imposible. Ahora é máis medio, non? Ahora é un friquismo máis, non sei, de outra maneira. Pero era moi pesado, entón tiña meu pai frito. Meu pai frito, non había fin de semana, se non íbamos á aldea, se íbamos á aldea, bueno, estaba máis ou menos tranquilo porque me botaba polo monte a diario, non? Pero se non, pues, estaba sempre mareando en plan, para, dame cos peitos, dame a Baldaio, dame a Cetera, todo un pouco aquí por entorno da Coruña. Entón, eu creo que a base, o meu pai gustaría a natureza, pero era moi pesado, claro, non lle deixaba un domingo tranquilo. Estaba farto de ser taxista, entón, bueno, pues un día enterouse, creo que chamou, era tan pesado que chamou por teléfono a Sociedad Española de Ornitología a Madrid, ¿no? Dixo: "Ay, amigo, vamos a ver, tengo aquí un hijo de 13 años que, bueno, yo non sei lo que será de su vida, non sei si hará carrera o non, pero está loco por las aves, ¿no? Por favor, ustedes en Galicia me pueden indicar dónde lo puedo llevar para que esa afición crezca, ¿no?" Claro. Entonces Bueno, pues falaron na SEM, falaron do Grupo Hábitat, non? Falaron do Grupo Hábitat, que era un grupo que estaba en Coruña, se levaba anos funcionando. Entón, bueno, pues, un día abriu, petou ali na porta, creo que era un domingo pola mañá, que era cando se reunía Hábitat, petou na porta, abriu a porta e eu baixei por as escaleiras e entrei nun mundo novo para mí, non? Entrei nun mundo novo porque o que me atopei ali era xente maior que eu, con moitísimos máis coñecementos que eu e con disponibilidade de moverse e de facer unha chea de actividades, non? Entón, para min, como dicías ti, a mí me marcou, non? Marcoume a miña vida personal e profesional. Eu coñecera a moita xente, non me atrevo a citar a ninguén porque me vou a deixar a moita xente detrás, non? E non quero, isto sempre parece que é facer un feo aos que non citas, non? Tive moito contacto con Souza, con Cholo, con Toñete, coñecín as aves mariñas, logo no ano 97, 94, nos fomos a Escocia de viaxe, que foi alucinante, e eu coñecín as Sisargas, coñecín toda a costa de Galicia, percorrida a pé. Bueno, foi unha época preciosa, non? Realmente preciosa, preciosa. Sempre aberto a outros organismos, non? Pero centrado especialmente nas aves, a mí pues, polo tema das aves. Me parece non sou capaz, eu sou unha persona limitada e non sou capaz de abarcar outros temas de unha maneira profunda, non? Eso, creo que moito abarca, pouco apreta, pois a mí, no meu caso é así, non? Eu con as poucas especies litorais ou moitas, para mí era suficiente. Pasaron os anos, como todas as entidades teñen momentos de subidón, momentos de baixón, momentos de estancamento, pasaron os anos hasta que, bueno, chegou dunha maneira natural, pues, cheguei a ser o presidente de Hábitat, creo que dicía Santi, no? Estás por do 98 ao 2002 ou algo así máis ou menos. Foi unha época moi bonita, eu a recordo chea de actividade, eu estaba unha época dura tamén porque eu empecé a estudiar biología en Santiago, non? E compaxinaba todas estas actividades, non? Tamén afectoume a nivel de carreira, por suposto, pero foi unha época moi bonita porque eu coñecí unha rapaza, namorei dunha rapaza que se chamaba Belén, xunto a outros amigos, tres ou catro personas máis, pois dimos un xiro e un novo pulo á asociación, non? Fixemos aquel boletín que se chamaba A Movella, non? A Movella, sí. Normalizamos un pouco o galego, non? Que no grupo era o boletín do grupo Hábitat chamábase El Cotoveliño, non? É así un pouco. Era outros tempos, era outros tempos. Entón, bueno, o Cotoveliño pasou a ser A Movella, non? Esas cousas, non? Esas cousas da mocidade, da enerxía que tes intentando publicar cousas, pois, e facendo moitas actividades, organizando moitas saídas ao campo, moitos cursillos, innumerables cursillos, en colaboración con outras institucións, e sempre, non eu, sino todos os que estábamos ali, sempre cunha visión que eu creo que non, para mí é a máis importante, non? Ver o naturalismo como unha ferramenta para conservar a natureza. A mí o naturalismo victoriano que consiste en meter bichos en alcohol nunca me interesou. Eso o único que fai é medrar o ego do que consigue esa rareza, non? Pero para mí o naturalismo ten que ter a finalidade da conservación da natureza. Si non, eu non entendo. Que máis? Bueno, pasaron, podo contar muitísimas anécdotas, non, naqueles tempos. Foi unha época moi bonita, xa digo, a de Hábitat, intentando ya darlle este carácter de facerlo máis un grupo de conservación. E logo, bueno, pues a vida lévache a eso, acabas a carreira, eu sempre pendente das aves, non? Dediqueime, xa non, ainda non acabara a carreira, xa estaba traballando como biólogo, non? A carreira de biología, non sei se aquí hai, supoño que haberá estudiantes de biología. Para mí a carreira de biología non sei agora, porque xa, claro, podes unha xente, eu teño 40 anos, non sei cantos, 41, pois máis novos, non? Sempre seguro que houbo un cambio nos planes de estudio e todo isto, non? Pero eu, por exemplo, estudiei en Santiago, eu creo a primeira vez que se falou dunha ave na carreira foi en cuarto de carreira. Eu estaba xa absolutamente desmotivado, claro, unha cousa imaginada, en plan, bueno, se sobra algo de tempo falaremos dos vertebrados. Se xa nos aburrimos moito, falaremos algo das aves, non? Entón, eu tiña unha necesidade enorme de aprender, de seguir aprendendo de aves, non? E na carreira non o conseguín, e conseguindo logo na vida profesional, porque non acabei a carreira, empecé a traballar en empresas de xestión ambiental, e logo, bueno, pues estas cousas que ten a vida, non? No que ainda falaba outro día con unha rapaza que acabou agora. Historia del Arte, non sabe moi ben que facer, pero lle apasiona, non? Eso digo, hai que estar aquí, se algo realmente te apasiona neste caso a natureza, hai que estar aquí, hai que estar a traballar, haberá rachas mellores, rachas peores, pero ao final todo isto é un mundo bastante reducido no que todos un pouco nos coñecemos, non? E sabemos un pouco de que pé coxea cada un, non? Sabemos que é flor dun día e que é a persoa ou persoas que realmente viven e morren por isto, non? Por a natureza e por a conservación. Eu, humildemente, non sei facer outra cousa, que non, eu, por exemplo, diferente, eu admiro enormemente a Raúl porque é un observador extraordinario, é un observador único. Eu nunca tive esa capacidade de observar que tes ti, nin de lonxe. A mí, a miña capacidade, o meu talento, entre comillas, foi por outros lados, era a mí para a conservación, é dicir, como están as poboacións, como evolucionan esas poboacións. É unha falta, pero é unha falta miña de capacidade de observar con detalle. Eu vexo as cousas máis a unha escala un pouco máis grande. Son distintos. Esto me levou profesionalmente, bueno, pues, un día aquí houbo a nivel de biólogos, sobre todo especialistas en aves mariñas, houbo un factor que curiosamente, pues, marcou moito os últimos tempos, no?, que foi o Prestige, no? O afundimento do Prestige foi un desastre, pero, como digo, deu de comer a moita xente, no? Porque o Prestige foi unha cousa a nivel científico, me refiro, no? Foi unha hecatombe. Que, por certo, estaba falando do Prestige, que tempo era o mar Egeo, non o Prestige. Estaba falando dun anterior. Do mar Egeo. Do Prestige estaba eu, bueno, Sí. Falando do mar Egeo, cando dixen antes o tema, que había sido un anterior, que tamén. Prestige foi del año 2002. Prestige, no, o mar Egeo foi no 92, a decir, no, pues, cando foi o Prestige, é unha cosa curiosa, non? Porque, bueno, foi un desastre, non?, ambiental, todos o sabemos, pero logo a nivel de coñecemento das aves, foi positivo, porque houbo diñeiro, non? Por unha vez a administración dixo: "Caramba, fixémoslo moi mal, manexamos esta crise moi mal e agora hai que poñer diñeiro, hai que poñer diñeiro para asfaltar as rúas da costa, das vilas da Costa da Morte", que eso foi absolutamente, creo que foi unha vergonza colectiva, como non houbo un castigo social. Pero logo tamén houbo diñeiro para por unha vez, de maneira profesional, ver como estaban as poboacións de aves. Ver como estaban as gaivotas, ver como estaban os araos, ver como estaban os corvos mariños, e, bueno, empezar. Xa había información previa, había información, entre outros, de Rabuñal, había información de traballos, hai un traballo mítico do ano 87 que é Censo de Evaluación das Poboacións de Aves Mariñas da Costa Occidental de Galicia, de Souza, Bermejo, Felipe Bárcena e Estanislao Fernández de la Cigoña, un traballo excepcional, no que se censaron todas as poboacións, as colonias de aves mariñas de Galicia, pero eran datos, bueno, pues, eso, eran datos que correspondían a unha visita, non?, un puntual dun día, no que se censaba o que había, e punto, non había unha visión de como eran as tendencias. A partir do Prestige, bueno, pues, houbo ese diñeiro e digamos que a administración tomou conciencia de que aquí había informacións importantes que había que conservar. E eso me levou, por azares do destino, bueno, foi daquelas creouse a Fundación Arao, e a Fundación Arao foi unha cousa un pouco rara, non? Desapareceu, desapareceu, desapareceu. Bueno, digamos que xestionou os diñeiros públicos que había para estes temas de conservación e eu empecé a traballar profesionalmente non na Fundación Arao, sino para a Fundación Arao, a través da Sociedade Española de Ornitoloxía. Contrataron comigo, porque sabían que había un friki que gustaba moito de mariña e que tiña tempo libre, e fixen moitos embarques, estive 5 anos traballando en embarques para ver un pouco, intentar dilucidar cales eran as zonas boas para as aves mariñas en Galicia. Acórdome que cando fui a Madrid, fixen un proxecto que era de 2 anos, cheguei a Madrid, claro, nunca estivese nunha reunión nunha empresa en Madrid, eu estaba así moi encojonado, tal, a presidenta da SEO me preguntou: "Bueno, Álvaro, despois de 2 anos de estar embarcando de tanto, máis ou menos, así como pedíndome cobros, non? Despois do dinheiro que temos invertido contigo, dinos, por favor, dinos, por favor, onde están, cales son as zonas boas para as aves mariñas en Galicia". E eu contestei dunha maneira que non podía ser outra: "Depende". Depende, quedaron como cuadro. Depende de que especies, depende de que ano, ¿no? Os anos zoográficos son moi variables, depende das condicións ambientais, depende de se hai sardiña, se hai xurel, se hai anchoa, depende. Entón, eu te digo, mira, levamos 2 anos que o único que vale é para poñer a primeira pedra do que logo ten que ser un traballo previo, o sea, posterior, digamos, de un mapeo máis con xeito de toda, de toda, de. De toda a zona mariña de Galicia. E iso, afortunadamente, pois estáse facendo, non? Despois dese proxecto viñeron outros moitos, veu un de Mares, que é un proxecto moi importante, agora hai outro que chaman Intermares, creo, que tamén son proxectos financiados pola Unión Europea, nos que se trata de averiguar un pouco, bueno, de ver cales son as zonas potencialmente mellores para as aves mariñas en Galicia e intentar conservar estas zonas, non? Estando nestas cousas das aves mariñas, o que dicía antes, pois, todos máis ou menos nos coñecemos, ou xente que traballa con aves mariñas, pois, a nivel estatal é un grupo moi reducido, falando con un, falando con outro, pois, non digo unha oportunidade na miña vida, cando eu xa sempre fui un moi mal estudiante, non? Por falta de método, é dicir, non son incapaz de estar quieto, xa teño ganas de ter hora de sair fora, é dicir, unha persona moi inquieta, non todo moi inquieto, pero, bueno, como levaba, eu namorei dunha localidade moi próxima que a tedes aquí ao lado, que é o Cabo de Mera. O Cabo de Mera é un sitio fascinante, absolutamente fascinante, non sei se o coñecedes, supoño que sí. Bueno, hai ali este ano, non sei se anda Sergio París por aí, hai ali un anaco de acantilado nesta temporada de cría que en 5 metros cuadrados de acantilado está criando o corvo mariño, a gaivota amarela, o vencejo real, a grajilla occidental e a chorra. O mellor sitio ver lagarto ocelado. Para todo. Sí. Bueno, lagartos ocelados, eh, digo. Cinco ou seis especies míticas ali nunha parede, non? Entre elas, cando eu visitei o Cabo de Mera, foi no ano 94, a primeira vez, fun por unha colonia de vencejo real, que me comentaron o compañero de Hábitat, Juan José Preluchouza, que nos marchou a Alemania, que nunca viche o vencejo real, foi unha colonia de Mera, tal. Ese por subo ali na zona de Seixo Branco, por ali, tú. Sí. Ya nos digo. Fun ver esa colonia que estaba e que sigue estando ali no Cabo de Mera, e marginalmente, ali á esquerda dunha furna horrible, malísima, había un niño de corvo mariño listado. Corvo mariño listado, unha especie de mariña que sabes que está amenazada en declive. Había un niño, que eu e ali teña matado un niño de corvo mariño listado, con dos povos, pero non lle di maior interés. A mí o que me interesaba eran os cibrios, o niño real. Pero, co paso dos anos, segundo fun vendo a colonia de cibrios, chegou un momento no que xa non tiña máis que ver, era un paseo moi espectacular, pero cando chegaban as 9 da noite se metían un burato e nunca máis o volvían ver, e que non podía ver nada. E, sin embargo, o ano seguinte, apareceron uns niños máis de corvo mariño. E o corvo mariño era unha especie, caramba, moi interesante, porque podías ver onde criaba, cantos ovos puña, cantos polos sacaba adiante, era unha especie que se daba moito máis muchísimo. E estive moitos anos, até o día de hoxe, controlando esa poboación. Esa poboación que empezou no Cabo de Mera foise expandindo dunha maneira impresionante e falamos dunha poboación que no ano 95 eran dous niños, agora na actualidade anda por 120 parellas. Cando unha especie que no resto de Galicia e no resto da fronchada atlántica está en declive, e aquí na Costa da Morte un declive absoluto a nivel de poboación reproductoria. Este seguimento desta poboación chegou a oídos dun profesor da Universidade de Vigo e me ofreceron facer unha tese doutoral con esta especie. Cando eu xa estaba absolutamente desligado da universidade, despois de que me gustara acabar a carreira, non quería saber nada máis da universidade. Pero estas cousas da vida, non? Simplemente por estar ali no momento oportuno, pues te ofrecen esa posibilidade que non me aumentou o meu ego, creo que isto das teses hai de todo de ego personal. Eso a mí non me interesaba. O que me interesaba era seguir aprendendo, seguir aprendendo. Eso que non me ofrecera a carreira, non? Ou eso que na miña vida profesional tamén estaba certamente limitado, pois abríase esta posibilidade de estar con xente con moi bo nivel de investigación e aprender muchísimo deles, non? Pero aplicado sempre á conservación. E tiven a enorme sorte, que sempre estaría agradecido aos meus directores, de traballar desde un punto de vista científico, pero na conservación, aplicado á conservación. E iso para min era fundamental, porque outro tipo de tesis, de traballo así profundo, a mí non me interesaba. Non me interesaba se non se podía aplicar a conservación das especies. E xa para rematar, bueno, todo iso xa pasou, agora exerzo a miña vida, intento exercer a miña vida como biólogo profesional freelance, ¿no? Que mola moito dicirlo así. Malamente non quero entrar en moitos debates de como están as situacións, porque podemos salir de aquí un pouco chorando, pero, bueno, dáseme a circunstancia personal que me gusta comentar últimamente, de que desde hai, pois, xa máis de 10 anos vivo no rural, non? Vivo no rural, no Concello de San Saturnino, que sabedes que queda a cabalo entre Ferrolterra e as Pontes, vivo ali no lugar no que aprendí a ver aves, non? E cada día saio menos de paseo pola miña casa. Teño medo porque é devastador, devastador. Todo o que falades do cambio na estrutura agraria, Sí, é brutal. totalmente de acordo. E o río Castro é un fai un pouco, é impresionante. É impresionante. Eu falo de, hai especies, claro, eu teño ganas de facer unha réplica, non? De todos eses experimentos que facía cos comedeiros, cos peixes niño, todo eso teño guardado, non? Teño ganas de facer, a ver cando teño tempo de facer unha réplica 30 anos despois, a ver como cambiou o panorama, non? Cales daquelas especies siguen estando presentes e cales se foron, e Hai cales unha especie, por exemplo, o carrizo, o cochín, que iso é brutal, o que foi agora, ahora se ve pouquísimo, eh? Diría que era unha especie abundante o carrizo. Sí, depende das zonas. A mí en la área que traballo hai un poquito de todavía. Eu ainda o vexo, por tanto, que a cantidad que había en todos os toxais de Depende moito dos das zonas. Depende, todo isto son... Hai variacións moi importantes. Sí, parece moi importante. Pero bueno, desde logo, decía un compañeiro de Asturias da Mitad, que neste blog de Naturaleza Cantábrica, non podo estar máis de acordo, non? Que a maior agresión ambiental a nivel da cornisa cantábrica ao norte de España é a eucaliptización. Non? Estamos vivindo, eu, de verdade, é que choro, o sea, vou por sitios nos que é increíble, non? Agora xa, a última moda xa, a industrialización do monte, cando vas ao monte e escoitas en maquinaria pesada, xa vale, non? Porque antes escoitabas as motoserras, non? Agora, a última modalidade, non sei se tedes visto, son unhas máquinas que cortan os eucaliptos como se fora un alicate. Un alicate, unha pinza, que os corta, é dicir, son absolutamente silenciosos, nin te enteras de que están traballando. Hai un nivel de industrialización do monte absolutamente insoportable a nivel ambiental. Insoportable. En o caso de Asturias foi rapidísimo. Sí. E Cantabria está pasando Pero Asturias, que era virxen fai 20 anos, Zona de costa, zona de costa. Es interior tamén, é Pero bueno, xa menos, nas alturas Boas menos. alturas, pero antes ti cruzabas Monte Salgueiro non había eucaliptos, eh? E agora, Xa remate, podemos... Nada, simplemente... Solamente iba moviendo, iba por allí, non se veía nada, pero non existía. Pero agora asturiano, de menudo estaba sempre en Asturias, que na zona de Somiedo, te vas Bosques de hayas, todo, todo, de hayas, era unha maravilla. Eu, nada máis que rematar dicindo, bueno, transmitindo esta mensaxe de unha visión personal, non? De que o naturalismo sin non ten como vocación a conservación, en que sentido, para mí, desde un punto de vista, e animarvos a todos a que os que queirades vivir, si non profesionalmente, pero si dedicar unha parte importante da vosa vida á natureza, pois sí, a que o fagades, non? Porque realmente o desastre está aí, pero aí atrás chegamos a conclusión de que en Galicia había que aplicar un 155 ambiental. Bueno, pues probablemente sí. Porque son Galicia. No. Si fuera solo Galicia. No, evidentemente, pero falamos aquí. Pero, a pesar de todo, a natureza que temos na que estamos incluídos, non? Pois merece os nosos esforzos e por moitos paus que lle demos sempre non hai que perder o objetivo de traballar por conservar. Nada máis. Bueno, voy a poner el cronómetro porque yo extenderme demasiado y bueno, tenía aquí una serie de cuestiones apuntadas, luego fueron surgiendo más, o sea, voy a intentar que no sea demasiado caótico lo que quería comentar, ¿no? Bueno, soy un poco de la época de Gustavo, como él bien dijo, salí muchas veces con él. Y me acuerdo de cuando ya disponía de coche y bueno, íbamos un poco al coche de todo lo que íbamos allí al campo, ¿no? Efectivamente, mi interés en la naturaleza, pues, es previo a Hábitat, unos cuantos años previos, sobre todo ahí de común con Gustavo tengo también que hablar de Félix, Félix Rodríguez de la Fuente, pero a mí personalmente fue mi tío Fernando el que nos sacaba al campo a mis primos y a mí, y bueno, pues observando un poco de todo, realmente en un primer momento me gustaba todo. Y de hecho, cuando al final hice la carrera de biología, ya tenía muy claro que me gustaban los animales, luego descubrí que también parecían interesantes las plantas, ¿no? Y lo que realmente fue lo que puso un poco el tope fue que en un momento dado, por segunda vez, oí hablar de Hábitat dos veces. La primera vez yo creo que fue cuando acabé lo que es el COU, que yo hice el COU, y cuando iba a empezar a ir a biología, oí hablar de Hábitat a Albalat, no sé si era Javier o José, luego en Foto Artús, ahí siempre está ahí Foto Artús, que también fue bastante importante para el grupo. Yo espero que se recupere porque me da muchísima pena que haya desaparecido. Yo, bueno, hablé con, no me acuerdo ahora, José María, y contaba con que volver otra vez con ello en un plazo breve, pero no sé, espero que algún día. El dueño dijo que pum y pum. Pues fue terrible. Bueno, el caso es que de aquella vez, pues, no sé, perdí el contacto, el papel o lo que sea, y como al año siguiente, estamos hablando de eso del 84, me enteré de que había una charla una local, una asociación de vecinos, sobre Carabus de hábitat, ¿no? Pues voy a aprovechar esta ocasión para poder acercarme al grupo porque me pareció interesante. Ahí estaban, pues eso, Paco Rosende y Javier Pérez Valcárcel hablando de los Carabus. Yo tenía claro que a mí me gustaba absolutamente todo, pero como veía que la gran mayoría de los compañeros eran ornitólogos, y digo, vamos a buscar los pies al gato, a ver quién no se dedica a aves, y bueno, y estaban Javier y Paco con los Carabus. Total, que empezamos ahí con el tema de los Carabus y bueno, y ahí seguimos, no solo Carabus, sino carábidos y bueno, y ampliando también otras familias de coleópteros y insectos en general, y bueno. El caso es que eran los encuentros del Borrazás, que no los olvidaré nunca. Al dueño del Borrazás se le hizo también socio honorario en su momento de Paco, efectivamente. Ás 4 da mañá. Eran unas sesiones muy Cando nos pedían papel, le damos un folio. A ver. Allí nos reuníamos todos, cada uno hablando de tal, llevando incluso pues, bichos o apuntes o... Eran unos encuentros muy, muy majos que, vamos, añoro en cierto modo. Es decir, está muy bien el tener el local, la llevamos por varios locales, llevamos a estar también al lado de la Casa de las Ciencias, que nos llegó a ceder un local del ayuntamiento, ¿no? Pero aquellas... No, pero a pesar de tener estar montada en Casa de las Ciencias, íbamos a la A ver, a ver. Bueno, pues yo me acuerdo que efectivamente ya desde entonces se luchaba mucho por Baldaio, ¿no? Baldaio fue también un nexo común. Me acuerdo de cuando había jornada de caza y se podía cazar en Baldaio, me acuerdo que a veces acampábamos ahí entre las dunas, echábamos unos petardos. Con los cazadores para informarles de que non podían cazar e todo eso, me acuerdo perfectamente. E botábamos petardos ao día anterior, os pasaros iban dun lado ao outro e tal, bueno, intentando... Fueron otros momentos. Bueno, yo hice la carrera de biología y estudiando las oposiciones al mismo tiempo, pues conocí a la que luego fue mi mujer, y en un momento dado también empecé con una actividad de espeleología, ¿no? Era un tema que me llamaba mucho la atención. Aquí prácticamente había muy poca cosa hecha, algún dato aislado, total que durante unos cuantos años, pues eso, lié ahí a la gente de mi grupo, y tienes que entrar un poco en la estructura federativa, federarte, estar en un grupo y bueno, y animar un poco a la gente a lo que es el estudio de la fauna de las cuevas, que aquí pues no se había hecho prácticamente nada. Fui sacando ahí algún trabajillo de esto y bueno, mientras tanto pues también continuaba con el tema de los carábidos y demás. Recuerdo un trabajo, ya cuando saqué las oposiciones estuve, bueno, Con mi mujer y mi hijo. Vivíamos los tres allí en Corme y recuerdo, pues eso, de estar estudiando la fauna de Carabelos del estuario del Anllóns, que entonces no sé por qué, es decir, era una zona así de barro que quedaba, a veces el agua bajaba un poquito y quedaba una zona así, pues eso, arcillosa, que empezaba a cuartearse y tú pisabas ahí y empezaban a salir carábidos, pero bueno, recuerdo de estar con el aspirador de insectos y estar ahí cogiendo y pues 120 insectos de una especie o pues 40 de otra, y era una cosa muy curiosa que luego al cabo de pocos años cambió la dinámica o simplemente llovió más, yo no recuerdo exactamente qué fue lo que pasó, pero toda aquella zona se inundó y el ecosistema desapareció. ¿En qué año era más o menos? Pues aproximadamente 90, 91, 92, aproximadamente por ahí fue cuando me dediqué a ello y luego fue cuando, pues, desapareció un poco ese ambiente, ¿no? Luego ya supe un poco que estos ambientes son también bastante dinámicos y los carábidos también, es decir, muchos vuelan, otros colonizan rápidamente un medio que les es adecuado y en un momento dado, si cambian las circunstancias, pues marchan, etc., ¿no? Esto es bastante frecuente. Bueno, recuerdo también, me llama mucho la atención lo que es el embalse de Cecebre, cogías allí un tarro y encontrabas, pues, el Cretogaster, es una larva de mosquito que es transparente, sale mucho en los libros, ahí estaba también el Hydrurus piceus, es decir, había una serie de fauna de insectos ahí en el embalse de Cecebre, que luego vino el cangrejo americano y lo cambió absolutamente todo. Desapareció todo. A nivel de flora, a nivel de anfibios, a nivel de insectos, o sea, fue un cambio radical. Pues eu conocí o Cecebre fai 20 anos e non tiña nada que ver, fai 25 anos, nada que ver co que hai hoxe, nada. Hai almeja, non? Que quedou a población de anfibios que había en Cecebre, curiosamente era un medio alterado polo home, porque eso era o río Merlo, non me acordo do que se non? Totalmente, pero se creou un ecosistema brutal, había, bueno, todos os especies de anfibios, un no embalse, todo desapareceu totalmente, non hai nada ahora. É o cangrejo, a causa do cangrejo. Sí, porque deixou as marxes todas sin vegetación, sin nada, o sea, Arrasou. Eso foi arrasado, totalmente. E hai moitos, sí. Eu fai tempo que non vou, porque é que Sí. vas a nada. Non hai nada. Sí. Nada. Bueno, Estéril. más o menos ya antes de acabar la carrera empecé a hacer un trabajillo simplemente de carábidos, que era colocar una serie de trampas y hacer un seguimiento a lo largo del año. Entonces veías que efectivamente aparecían una serie de especies, como desaparecían o aparecían otras, en una zona que realmente no había ningún tipo de dato. Y eso es un poco el problema que ocurre hoy en día también en Galicia. Es decir, hay un montón de cuadrículos, un montón de zonas donde realmente no se tiene ni idea de lo que hay. Y creo que es bastante preocupante en torno a temas de conservación, porque si hay algún tipo de obra que altera el hábitat, bueno, ¿y antes qué había aquí? Pues si no lo sabemos, no hay forma de luchar un poco por ella, ¿no? Sigue habiendo un desconocimiento bastante importante a nivel de insectos, ya digo, sobre todo lo mío también a nivel de coleópteros, de carábidos y demás. Bueno, efectivamente la trayectoria personal de cada uno en un momento dado, pues, aleja del grupo, eso fue un poco lo que ocurrió, pues Javier se fue de Coruña, se fue sí, a Monforte, y antes no sé si estuvo en Vigo también, y el caso es que alguna vez que vine por el local, en la zona de los Castros, había muy poco ambiente, es decir, no se reunía, la gente, estaba un poco la cosa ahí dejada, ¿no? Y recuerdo que, bueno, pues también yo seguí con mis estudios al margen, por supuesto, contacté con gente de Madrid hacía ya años y empecé a presentar cosas a congresos. Quiero decir también que hubo un apoyo incluso económico del grupo cuando me hizo falta y esto se lo tengo que agradecer siempre, si no, no hubiera podido ir al congreso de coleopterología que hubo en Barcelona, internacional, no sé, recuerdo si fue por Y fue un pouco con el apoyo económico de Hábitat, ¿no? Luego ya, pues ya, afortunadamente ya no hizo tanta falta y ya pude por ahí moverme. Y luego una circunstancia vital muy importante y es que fue pues una separación y un divorcio. No quiero entrar excesivamente en esto, vamos, no es algo que desee a nadie, es una circunstancia muy, muy dramática. Afortunadamente, pues gracias a Belén, que estaba en el grupo cuando era época de Álvaro y demás, conseguí una casita cerca del local y yo realmente en quien me descansé, si me permitiste más, fue la gente del grupo. Es decir, yo tenía mis amigos de la adolescencia, que hacía tiempo que no veía por vivir en pareja, pero de repente pues estaba al lado del local y fueron mi apoyo en ese momento. Coincidió lo del Prestige, que fue muy importante para mí a nivel personal, me impliqué mucho en la vida del grupo, pero también por mis circunstancias personales, ¿no? Muchas veces, pues, después de allí, pues, invitaba a la gente a cenar a casa, que estaba quedado, o nos estábamos los pinchos juntos, o fue un contacto muy importante. Sin él, pues no sé lo que hubiera pasado, no puedo comentar. Y realmente en esta época fue cuando vi un renacer del grupo, que estaba efectivamente para mí un poco muerto, cuando entró Álvaro, Belén, Amadeo, bueno, por ahí debió de entrar también Santi, Óscar y demás, fue como un renacer. Entonces empecé a ver cosas que hacía mucho tiempo que no veía, con lo cual pues también me impliqué totalmente, y era un poco lo que decíamos antes, ¿no? Es decir, de incluso salir como amigos, a veces en otros, a organizar cosas, es decir, era ya una cosa a nivel personal. Bueno, no quiero liarme más, yo creo que lo principal está más o menos dicho. Ahora, bueno, trabajo de profesor de biología era lo que quería hacer, pero yo, no sé, la enseñanza hoy en día hay mucha burocracia, hay mucho de... Nos hemos convertido un poco en una guardería, es decir, controlamos a los chavales en unas determinadas horas, luego ves una gran cantidad de desinterés, entra una mariposa por una ventana y es un escándalo que parece que ha entrado ahí el vampiro, o sea, yo no entiendo, veo totalmente desconectado. Que entra una mariposa hoy es un evento entomológico. A ver, veo a los chavales muy desconectados, entonces hoy en día, bueno, por lo menos a nivel de Castilla-La Mancha, algunos de los estándares nos permite introducir especies endémicas, vulnerables, y a raíz de eso, pues ya les estoy obligando, lo siento pero es así, que por lo menos que conozca, porque va a tener un examen, pues ya sea el buitre leonado, el buitre negro, el arlequín, la zerynthia rumina o la especie que sea de cornicabra, estamos hablando de plantas de animales que están al lado de ellos, que los han visto seguro y no tienen ni idea. Entonces, pues estamos luchando un poco en eso. ¿Pero rumina la viste por aquí? No, aquí no. Ah, no. Estoy hablando de allá de la Real. Se ve con una cierta facilidad cuando llega el momento. Entonces, a ver, que sí, que a veces que las cosas van bien, te prestan atención, aprenden algo, las cosas a veces van bien, muchas otras veces no. Y se vuelve también una rutina que realmente a veces es insoportable si no fuera porque está el campo. Esa tarde que sales de Puertollano es horroroso, es decir, Puertollano es como un poco As Pontes, un poco como Ferrol, tema industrial, una petroquímica, Arteixo, bueno. Sin embargo, te marchas 20 kilómetros y empiezas a ver otras cosas, ya empiezas a ver aves, ya empiezas a ver de todo, ¿no? Y es un poco mi escapatoria. Es decir, para mí es una necesidad vital, no puedo decirlo otra cosa. Necesito estar en el campo un momento dado y os aseguro que estás un rato paseando bueno, viendo aves o viendo árboles o viendo insectos y a la media hora ya no hay nada de esos problemas que te anunciaban tanto esa misma mañana. Es decir, Vuelves a casa como nuevo y lo que te parecía antes una cumbre insondable y un trabajo horroroso, de repente lo ves más llevadero. Y eso sí que lo noto a diario. Luego, por comentar alguna anécdota, muchas veces en lo nuestro hay también encuentros fortuitos. Bueno, Rabuñal nos hablaba de algunos de ellos, ¿no? Simplemente hay un río, a mí me encanta, que es el Cambás, que es el afluente del Mandeo. El Cambás hoy en día es como fue el Mandeo en la zona de Chelo hace ya años, cuando empezaba yo con Javier y con Campo. Íbamos levantando piedras, encontrábamos galicianos cada 2 por 3, hoy en día ya no. El Cambás todavía sí, ¿eh? Entonces, lo que es echarte en el río, nadar un poco, buscar galicianos, un poco de todo, ¿eh? Las rabilargas también las ves por ahí, bajo las piedras. Vaya. Y de repente se te hace de noche, y hay que volver, vas por el camino, hostia, un galiciano, creo que hace aquí, o sea, estamos 2 metros fuera del agua, en un ecosistema altamente forestal, y aquí un galiciano, y por allá ves otro, y por allá ves. Y digo, hostia, bueno, esto no. Siempre se pensaba que esta especie estaba totalmente ligada a lo que es la orilla del río, y un día haces un descubrimiento fortuito, porque a veces es que es lo que falta, conocimientos de la biología de las especies. Se sabe que está, se sabe que no está, pero cómo funciona, qué tipo de presas caza, cuándo es su periodo de actividad, eso todavía nos falta mucho. Y eso también es mucho de la entomología que se hacía antes. Estoy leyendo ahora unas memorias de Dufour, que vino con las tropas napoleónicas, él era médico, y luego, a pesar de eso, hizo una gran amistad con los naturalistas de aquí, y muchos datos son precisamente de él. Y él, cuando cogía un insecto, es decir, lo mismo lo podía coger, pero era muy factible que él lo pusiera en un terrario, lo observara, y de hecho de las observaciones que hizo Dufour fue lo que animó a Fabre a estudiar el comportamiento bueno, de los peloteros y de otra serie de insectos, ¿no? Entonces, bueno, yo creo que ese tipo de encuentros ocasionales que tienes a veces te quitan un poco de los problemas del día y digo, he visto algo curioso y vas a casa de otra forma, ¿no? Ayer mismo, con la subida de temperaturas, allí donde estoy, en José Losada, la finca de una de las primas de mi mujer, para mí es el paraíso, llevo yendo al paraíso todos los veranos desde hace 14, ¿eh? Ahí sales y puedes estar escuchando el chotacabras y puedes ver el cielo volante, las parejas, o sea, puedes ver un montón de cosas, los jabalíes también, por supuesto, ¿eh? Y de todo. Y ayer, la primera vez este año que efectivamente empezamos a ver el cielo volante en un poste ahí que estaba cortado, un tronco grueso, había dos machos y veías un macho totalmente quieto, ¿no? Los otros estaban por ahí moviéndose, desaparecieron de escena, y digo, hostia, este que está totalmente quieto, voy a mirar, y justo debajo de él estaba la hembra. Estaba como protegiendo a la hembra, impidiendo que cualquiera de los otros machos le entrara a ella, ¿no? Y eso es, pues, una observación casual que cualquiera puede hacer. Este tipo de cosas Y pues son los que. En Sada, observación en Sada. Sí, en Mosedo, a unos 5 o 6 kilómetros. Municipio de Sada, vamos. Sí. Que había muchos igual. Yo digo yo, que todo el mundo como Bueno, y eso es un poco lo que quería comentar, es decir, la vivencia personal que implica el naturalismo, pues, no sé, te lleva por otros territorios y a veces incluso a nivel personal te ayuda un poco a seguir adelante, ¿no? Y por lo menos en mi caso es lo que está ocurriendo. Y nada más que comentar ya como esta idea estupenda que ha sido la Escuela de Naturalistas, que creo que ha sido una gran idea dentro de lo que es el trayectoria del grupo. Creo que, curiosamente, de lo que era nuestra asignatura pendiente cuando los tiempos de Gustavo y demás, se ha transformado un poco en la joya del grupo, la Escuela de Naturalistas. No estoy encantado de participar, me encanta y, bueno, Estoy muy orgulloso de participar en esta mesa que no sé si... Veamos, encantado estoy. Y ya está, no digo nada. Bueno, moitas gracias, Jorge. Xa vos contei na parte de escola que me tocou como foran os meus inicios, porque non vou a repetir todo o que comentara. Sí que quería falar e un pouquiño empezando polo final, porque comentaba ahora Jorge, que é algo que comentou tamén Álvaro, darle un pouquiño a volta ao que dicía Álvaro, de que non entende o naturalismo sen a parte de conservación. Eu son máis flexible, un pouco talibán, pero eu, cada un que utiliza o naturalismo como queira, pero sí que estou moi de acordo, ou sí que creo que é indispensable que na conservación se teña en conta o naturalismo. Estamos nun momento que na observación, nos planos, nos deseños, na administración, ás veces venden moito ferramentas como son a ferramenta xenética, a ferramenta de modelización matemática e outro tipo de cousas que son ferramentas que funcionan moi ben, pero creo que a parte do naturalismo do que falaba agora Jorge, de coñecer como funcionan as especies, non somente que incluso en moitas, como tamén dicía él, estamos lonxe de saber onde están siquiera, pero é moi importante saber como funcionan as especies, porque son parte dun mecanismo moi complexo se queremos conservar non unha especie que é imposible, sino conservar un ecosistema, todo o que rodea e o que fai que esa especie poida funcionar. Entón, sí que me gustaría reclamar ese papel do naturalismo que durante anos foi en certa medida denostado, considerado quizáis anticuado, como que non eran as técnicas innovadoras, volver a reclamar, desde logo fixeron moitos outros antes que a min, con mellores criterios, reclamar o coñecemento profundo, o coñecemento do naturalismo para, como única vía posible para diseñar unha conservación eficaz. Por alusións, por chamarme talibán. Estás... Eu mesmo, estamos totalmente de acordo. Non se pode ir... Sin naturalismo non hai nada. Se non coñeces onde están as especies, como son as especies, como funcionan, como evolucionan, non hai nada que facer. Pero eu o que me refería é que moitas veces, bueno, ás veces por motivos personais, non coñezo moitos amigos, compañeros, que a base de desilusións, perdona que che pregunto. No, a base de tua casa, que muchas veces a base de desilusións, pois un ten tendencia a pecharse. Cando eu me dedico a mirar as miñas plantas e os corros mariños, e non lle dou dato a ninguén, é para min. E borro co caixón cheo de libretas de campo. E iso é o que a mí me parece un erro, sinceramente. No, como yo digo antes, aparte, o que era o naturalismo vitoriano, sí, que era un coleccionista de especies, sí. La diferencia de, bueno, intentar que esas especies que revivan sobre ellas, que revirta a conservación, poda disfrutar delas, que revirta a conservación, que revirta a sociedade como... Eso é un coñecemento, o coñecemento que temos todos aquí acumulado entre nós, é un coñecemento moi extenso, e hai que darlo a coñecer e hai que darlo a divulgar. E se a conservación da natureza for unha maravilla, pois cala a boca, pero como estamos neste país, pois hai que, eu entendo que hai que ofrecer esa información para que teña utilidade e a utilidade de conservar. Totalmente de acordo. É un tema no que falamos, pois, con Martín, mellor, con Damián tamén, o que é a literatura gris, esa que a literatura casi escura que se queda nas libretas de campo, que son datos que poderían ter sido moi valiosos. Non? Bueno, despois desto, si comentar un poquinho máis da miña trayectoria, xa máis ligada ao grupo. Falaba tamén antes, creo que Álvaro, de que cando ele estaba facendo a carreira hasta cuarto non veían aves. Nós cando facíamos aquí a carreira, a zooloxía remataban en Écora. O sea, estábamos en segundo de carreira, tiñamos zooloxía, pero esta é a miña, ¿no? Zooloxía. Ahora vou dar todo. É en particular, vamos a... Entonces empezaba a saber, bueno, ahora aí Enrique, Ansemir, empezábamos con objetos, moi ben, estábamos inquitreiros e tal, ben, bueno, vamos a ver cando chegamos aos vertebrados, íbamos pasando, chegaban poliquetos, chegaba Julio cos poliquetos, chegaba Yayo coas crustáceos e agora, no, ahora se acabou o curso, non hai máis, se acababa aí, non? Bueno, xa comentei cando fixemos a charla de herpetos, despois pois entrou a formar parte dos docentes da Universidade de Pedro Galán e a cousa cambiou, pero hasta ese momento realmente non se vían vertebrados na carreira, non? E un pouco tamén o que comentaba Álvaro, realmente de cosas que a ti te interesan moito. Primeiro, tes unha parte autodidacta. Eu antes de entrar en la carreira, conocín o libro magnífico de Pedro e de Gustavo, e aí foi onde caí na conta de que había outros frikis que, igual que a min, resulta que se tiñan fixado nese, pero non só se fixaran neles, senón que tiñan unha cantidad de información, unha cantidad de conocimiento sobre eles enorme, non? O que eu consideraba, porque no meu entorno, pois, parecía que aquilo era como unha afición extraña, unha cousa de nenos, non? De mirar para as lagartixas, levantar pedras, etc. Había xente que se dedicaba dunha maneira moi profesional a estudiar ese grupo de animais. Ese foi o meu primeiro cambio de mentalidade. Despois, durante a carreira, con Pedro, evidentemente, e antes de coñecer e de traballar con Pedro, nese segundo ou terceiro ano de carreira, eu falaba con xente que estaba ali no noso entorno e quería para facer saídas ao campo, e veía que non había demasiada xente interesada no que é a fauna e a flora. Había, pois, quizá moito interese, en algún caso, en nada en concreto. Falo dos compañeros que estudiaron en outros casos, na parte molecular da carreira, que tiña e sigue tendo ese atractivo, pois, a parte de bioquímica, a parte de xenética, porque veían que era unha parte, pois, quizá con máis futuro profesional, porque se interesaba personalmente máis, pero interese no naturalismo había moi pouco. Pero tive a sorte de coñecer tanto a Belén como a Vicky, que coincidiu que estudiamos, pois coincidimos en algunhas asignaturas da carreira, me falaron de que existía un grupo de frikis de esto, de sair ao campo, que se chamaba Hábitat, que me pasara por aí, que non facía falta que me fixera socio, que podía pasarme por aí e que coñecía xente, e, bueno, pues, un día me animo e tal, bueno, pues me cheguei ali, e nada, pois enseguida empecé a coñecer aquí unha xente, unha cantidade de coñecementos impresionantes. Eu lembro que fun con Álvaro a Cedeira, con Alfonso, pasamos ali unha noite, non lle dormir porque roncaba bastante Alfonso. Pasamos unha noite, entón íbamos a ver o Cusmel, o Ceco Real, buscar por ali, pero claro, ti te levantas pola mañan e te di Álvaro: "Mira, ven aquí, ali tes un halcón peregrino que está", e veías que era realmente un bicho que existía ali, non estaba só nos libros e nas pegatinas, sino que existía e que esta xente era capaz de localizalo e perdía o tempo en ensinarcho, que ti o viras no telescopio e te explicaban con toda a calma e con o sea, se poñían ao teu nivel, e iso foi o que máis me impresionou no grupo, se poñían ao teu nivel, que era cero, non sabías nada, e te explicaban as veces que necesitaras, coa calma que quixeras, o que estabas vendo, porque era importante, como funcionaba, e eu creo que esa transmisión de coñecementos de persoa a persoa é que, pois, distingue ou distinguiu e sigue distinguindo a traballar ou a meterse en un grupo como este. Eu estive anos de parásito, sin facerme socio, en cuestións económicas, e nunca ninguén me dixo que me tiña que facer socio. Eu saí ao campo con eles, eles se paraban comigo. Cando che facemos as nóminas, vamos. Eu iba con Jorge a Transgalaica, íbamos con Pablo Carballo, a Transgalaica era un proxecto de coñecemento de entomoloxía e gastronomía. Non olviden de gastronomía, que allí estaba moi ben. E coñecías, e ibas conhecendo diferentes grupos, diferentes cosas, e aprendías un montón, aprendías de todos. E saías ao campo con tres ou catro ou cinco persoas e cada un era un experto nun grupo, nun determinado campo de coñecemento, e ti ali, bueno, alucinabas e por moi torpe que foras, ao final tiñas que ir aprendendo algo. Tiña que che quedando algo. E sobre todo que che quedaba era ese pouso de a nosa natureza ten un valor. Cada un veía un valor diferente, pois alguén lle tiraba máis as plantas, outro te falaba máis das aves, te contaba a historia das aves, das migracións, e te daba a importancia desa parte, e ao final o que vías é que o conxunto desa natureza que tiñamos merecía a pena conservar. E tiñamos realmente unha riqueza enorme que estaba aí e que ti, se ibas solo ao campo, pois ao mellor te centrabas no que a ti máis te interesaba e levantabas pedras, pero todo o resto eras un pouco autista e sin axuda eras incapaz de percibirlo. E, sin embargo, cando ibas con esta xente, pois eran capaces de abrir os ollos e que viras toda esa parte da natureza que estaba aí e que ti non vías e de comprendela. Porque non era só isto é isto, senón isto é isto e está aquí por isto, e está facendo isto, e depende de estas plantas ou deste entorno. Entonces, Eu creo que foi unha aprendizaxe magnífica e para mí foi unha experiencia que me cambiou, non? Completamente. E despois rematei a carreira, se vos contei cando fixemos a charla de objetos, comecei a traballar na universidade, estive como investigador contratado, destas cousas que o proxecto no que estaba contratado vai se ampliar, estábamos financiados pola Xunta, entón xa o proxecto molaba, íbamos a pedirlle ao Ministerio maior financiación, contratar a máis xente, o Ministerio dixo: "Non, non só non che vou aumentar, sino que vou a reducir a cero, porque é unha cousa que se chama crisis económica", entón, pues, te aguanto, non? Entón aí rematou a miña carreira de investigador contratado por cuestión da crisis económica. Despois, te buscas as castañas como autónomo, que é moi complicado, e hai que ser un auténtico crack, como pode ser Álvaro, como pode ser Damián, para poder, sí, para poder dedicarse e ter a cabeza bastante ordenada para poder dedicarse profesionalmente a esto, que é moi, moi complicado. E despois falando con outros compañeiros, entre outros con Jorge, tamén con Pablo, Pablo daba unha versión bastante máis negativa, ¿no? Tamén tardei en pensalo máis detenidamente, con Adán, moito, moito, e bueno, isto hai que buscarse os garbanzos de alguma maneira, isto de preparar as oposicións como vai, ¿no? Pois aí me informei e, bueno, pues tuve sorte e conseguí unha plaza de profe, e agora me mandaron a Fonsagrada e aí pasan dúas cousas. Primeiro, que cando acabas de traballar tes moito día para ir a un campo que todavía aparece por ali o nitens en algunhas zonas, pero bueno, ten moitas zonas espectaculares. E o que decía Jorge, sales ao campo e cambias, o sea, si tes algún problema ou si tes algún tipo de estrés, que tampouco é o caso, pero realmente sí que ten unha parte terapéutica, bastante tranquilo, son 84 alumnos, pero eu te digo, é unha parte terapéutica o de salir ao campo e a parte despois que decía tamén é que é adictiva, non? Despois bótalo enseguida, botas en falta, é algo que botas moito en falta enseguida. E outra cosa que decía Dani Constela, tamén é amigo do grupo, é que sempre, sempre, sempre merece a pena salir ao campo. Sempre vas a ver algo. Sempre vas a ver algo. Primeiro porque a túa capacidade de ver cousas cada vez é maior. É dicir, hai cousas que como antes te pasaban desapercibidas e conforme tes máis coñecementos, percibes cousas que antes non podías ver, non podías relacionar, e é certo, sempre, sempre, sempre vale a pena sair ao campo. O peor día que dis: "Isto é unha porquería, non vou ir", algo, sempre hai algo, sempre hai alguna cousa que te chama a atención, que fai que valga a pena ter saído, ter botado a cabeza no campo. Despois, sendo un poquinho máis positivo do que comentaba Jorge, eu cos alumnos, tanto agora como cando estive en Nigrán ou aquí na Coruña 2 anos, sempre intento meter unha parte de coñecemento e de conciencia. Eu creo que é algo que xa, pois, o levamos encima, a parte de abuelo cebolleta e a parte de adoctrinamento na natureza, e bueno, eu fago en casa cos fillos tamén, pois aquí a Xurxo, que tamén é un naturalista aventaxeado, entonces creo que xa é algo que non podes evitar. Ti, aínda que non queres, ti transmites e ti ese amor pola natureza o ven os alumnos en como traballas, sobre todo se tes a oportunidade de sair con eles ao campo, se tes a oportunidade de sair con eles ao campo, que eu, agora, nos anos que tiven por unha cousa por outra, sempre puden buscar a maneira de levarlos ao campo, pois este ano estiven nas Cíes, outro ano foi por aí cerca, onde sexa, pero sempre que os podes sacar ao campo, e no campo a relación con eles normalmente cambia, non estás nun aula, non hai unha exigencia normalmente detrás de ter que estar obligado, se estás nun sitio máis aberto, podes cambiar un pouco a túa forma de comunicarte, e normalmente, ao mellor a moitos non, pero sempre hai algún que aparece e ves que, bueno, a este algo lle chegou, non? E con eso te vas tranquilo. Chega a mensaxe. Sí, o percibes, porque e despois o día seguinte te ven, te comenta, te pregunta, e cando estás ali no campo, claro, pois hai moitos que é o que comentaba tamén Jorge, que viven ali, pero non teñen nin idea do que hai na contorna, non? Entón, para evitar eso de que entre unha volvoreta, o que fago eu con unha serpe. Un alumno en Nigrán, que hai unha serpiente, vamos, con él ali, vamos, con él a parte. No, pero O resto dos profesores a veces non saben como mirar, porque van pasándose polos pasillos e tal, el friki. Pero bueno, ao final os alumnos ven a coronela, ven que se poden achegar, ven que un bicho que non é perigoso, que non hai que darles o sacho a todas, que isto na zona rural hai que recalcar moito, porque, e despois pues, te pasas un par de días en dar clase e desmentindo as lendas populares. Pero vale moito. Vacas. Eh? Sí, todo, salen todos, non? A serpe peluda que vai rodando, a que mama das vacas, a que... A serpe peluda, aí estamos asegurado outro día, pero tal cual que había él, que está de todo isto. Eu creo que esas poden ser bastardas a medio mudar. Seguramente. Pode ser. Eu penso que sí, porque cando están así e tal, pois ao ver a pobres, pois... Eu creo que pode ser a orixe de tal. A que mama do peito da nai e mete Eso o é as cajón natis que poñen, as natis que poñen os ovos, non, eso é de encontrar os establos. Que salen moitas, que salen moitas, que se repiten, que a veces todos os días e que vai vir ao establo a tomar a vaca, non? Desas salen sempre. E ti estás ali, bueno, tes certa, a ver, depende de como desas clases, pero se non eres moi malo, tes certo caché de saber o que dis, entón normalmente, pois, confían en ti os homens, non? Igual ao principio do curso non, pero xa cando vai acabando xa tes un certo máis ou menos vai, non? E sobre todo se convives con eles algún tempo, pois eso, máis ou menos se fía. E despois se pode demostrar eso, pois aparece unha no patio, pois se leva a clase, se enseña a todos, ese día non se dá clase, non se dá clase. Deixamos de ver os glifos. Que importancia ten? Para mí é moito máis importante que teñan un coñecemento do que teñen ali ao lado, que realmente van a ver todos os días, e do que é a conservación e do que é a gran riqueza, ou a riqueza que todavía temos e que aprendemos un poquinho a apreciar. E nada, non, nada máis, o resto xa vou comentei outro día, por a miña parte. Se me permites un breve comentario. Pois, Eu non quería marchar sin facer tres comentarios rapidísimos. O primeiro, digamos, en apoio ao naturalismo, ¿no?, a importancia que o naturalismo son os alicerces da ciencia, ¿no? Hai unha lesma que tedes escutar falar dela, porque está en todos os anexos, en todas as cousas que se falan na Unión Europea, que é o Malacus maculosus, ¿no? O Malacus maculosus é unha lesma que ti lees a información que existe e está incluído no anexo 2 da Directiva Hábitats, habitante exclusivo de bosques caducifolios frondosos atlánticos. Bueno, está chea delas así as Isargas. O sea, todos coñecemos os bosques caducifolios que hai nas Isargas. Ou hai aquí no Paseo de la Coruña, non? Unha das poboacións máis grandes que había de flores lusitânicas, que non recordo, eran Montepintes. No Montepinte. Non había ningún, o sea, moitas veces hai cousas que non se corresponden con que ti esperas. O sea, a hora de manexo e conservación das poboacións, esos datos son básicos, non? Ese dato non vale de nada na libreta. Vale? O das lesmas que había negras agora, que esta especie invasora a Ion, as lesmas agora, as especies, o sea, as que tiremos agora aquí ao redor da Coruña por todas partes, non é a especie autóctona, non é invasora, e creo que veu con temas agrícolas de Estados Unidos. Se cargou totalmente as típicas estas negras que había antes, esa é unha especie que agora está desplazada en lugares, está casi como que grosso lusitania, vamos. Unha cousa totalmente desplazada e tal, e agora son todas estas outras que se chaman, son do xénero Arion, non sei que. O sea, aquí hubo un tema da natureza, un tema, a mí me sorprende moito, porque hai cousas tamén, a mí estuvemos sendo tenso un pouco catastrofistas. Desgraciadamente, un dos grandes problemas da globalización é tamén o caso das especies, porque fijarvos que hai incluso unha especie de salamanquesa que está tan extendida por todo o mundo que non se sabe de onde é originaria. Como xa se extendeu en momentos históricos, a salamanquesa esta que se chama casera, non recordo o nome. Tarentola. No, non é tarentola, no. Esta que hai en América do Sur, no sudeste asiático, esta ahora hai as poblacións tamén aquí ahora que apareceron no sur de Europa, non me lembro ahora, é unha especie así casi transparente, non recordo vela moito en Costa Rica, e as teño visto en África tamén. Entón, en viaxe se ve esa especie, a misma, non me acordo do nome, e chaman o geco casero, vamos. Bueno, fijaros que polo tema da globalización non se sabe nin de onde é originario. Non hai nadie que se atreva a decir si é do sureste asiático ou de Centroamérica, non se ten ni idea. E claro, cada vez máis vamos ter máis problemas en eso. Fijaros que a poboación de tarentola que hai hoxe non ten nada que ver cas que había cando Cando eu levantaba Pero de Dactylus turcicus. No, había Dactylus turcicus non, a Tarentola Mauritania, había Dactylus turcicus que eu sepa non hai aquí, pero bueno, está subindo, pero para arriba, o sea, en Extremadura chega para arriba. As especies invasoras hai que. No, pero eu digo que hai un movimento de especies brutal, e penso que vai seguir habendo. Se falas, sí que é certo que o que é megafauna, penso que estamos mellor agora que nos anos 70. O sea, se falamos de poboacións de mamíferos, o sea, de carnívoros, Emblemáticas. Salvaxes, emblemáticas, me acordo que ahora ven buitres, eu cando moi por toda España, hai buitres por todas partes. E cando eu era neno, o buitre era unha especie que vías en catro sitios, non? A poboación de lobos que hai hoxe, e que se ven, por sorte, se poden ver incluso aquí en Galicia, perto de Santiago, que son lobos humanizados, que non son animais. De Xoa. Claro, pero en Santiago van comer unha granxa que botan restos de leitóns a diario prácticamente, pero claro, ve xente, a mí manda fotos co móvil. Quero dicir, ese tipo de cousas antes eran imposibles tamén. Eu me recordo que antes, cando era neno, había lobos no Xalo, e de vez en cando mataban un cabalo, pero despois non había lobos hasta a zona de Vimianzo, hasta a zona do Barbanza, e as poboacións eran moito máis baixas que hoxe. O sea, o como foi ese cambio de usos do monte fixo que haxa moitos máis animais que viven millor en esas situacións de falta de aproveitamento forestal, e, sin embargo, outras que estaban máis ligadas. Claro, efectivamente, jabalí, lobo, ardillas. Cando era neno non había unha ardilla. Non había ardillas. O sea, eran especies que non existían, simplemente. Eu xabalí tiña escrita Lugo. Eu me lembro o corzo, a primeira vez que vi un corzo que foi a Covada Central do Eume, tiña eu 14 anos, e quería acojonar. Un corzo, tal, e agora corzo. Pero eu aí me teño un matiz, porque eso non é un éxito da conservación, No. é un éxito do abandono Ao revés, por un sí, lado. no, pero non é un éxito, é un cambio, o sea, Un cambio, sí. o que temos que pensar é que evidentemente o importante é controlar as especies pola biodiversidade, pola xenética, por todo o que aporta, non? Pero eu me refiro que agora mesmo estamos nunha situación moi crítica nese aspecto porque eu penso que hai, por unha parte, a nivel urbano, hai un descoñecemento moi grande pola xente normal. A xente está moito máis sensibilizada cos animais. Pero non quere dicir que este máis sensibilizada ca natureza. Sí, correcto. O movimento animalista, me parece Está sensibilizada con as mascotas. Claro, se está moi. No, e a veces, joder, eu non entendo, por exemplo, o gato doméstico é un auténtico desastre. Un gato descontrolado é un auténtico desastre para a natureza. A mí me criaron o ano pasado, bueno, fai 2 anos, un niño de xígaros ali na miña casa, un arce, e criaron uns xirís e un berro. Bueno, pois, desas postas que eran, creo, catro xígaros, tres xirís que eu vin, o sea, tres verdecillos, vamos, e os merlos, o merlo, por lo menos se cargou un, xígaros tres, un gato, o gato dos veciños, o sea, é dicir, hai unha serie. Claro, os gatos son un depredador brutal para reptiles, para todo eso, o sea, e ahora mismo, se non lle decimos á xente que realmente hai especies máis importantes que outras, non desde o punto de vista sentimental, porque toda a vida ten importancia, pero sí que é certo que non se poden pensar meter todo no mesmo rasero. Ten moito máis valor a vida dun oso pardo, pois que a vida dunha gaviota xente, por exemplo, unha pati amarilla. O sea, e todo eso é unha cousa que tamén hai que transmitir á población, porque senón vamos a ir moi mal. O sea, Bueno. Algo, Podemos debatir moito aí, No, a importancia da vida, eu me refiro que realmente a conservación da natureza ten que ir pensada tamén en manter as especies, porque está habendo unha extinción masiva en todo o mundo. Unha extinción masiva. E moitas veces o que se fai desde o punto de vista da administración é como crear un gran parque e non conservar a natureza. E moitas veces crear un gran parque vai en contra precisamente da conservación das especies. E os países que a veces pensamos que son máis avanzados en este tema moitas veces non son tan avanzados. O sea, eu, de feito, estou moi sorprendido. Os países nórdicos, que ponemos un paradigma de conservación do medio e tal, pois en moitas cousas están moito peor que, por exemplo, aquí. O sea, por exemplo, no caso do lobo, no caso do lince, o sea, Noruega quedan 20 lobos e claro, sí, por xente que vai facer unha manifestación porque maten unhas galiñas nun matadeiro, e sin embargo, non importa ter narices que estén matando lobos da violeta. O sea, eu me refiro. Volver a cazar baleas. Claro, volver a cazar baleas. Eu penso que hai que inculcarlle a xente a importancia das especies salvaxes e facer un gran límite entre. Eso é unha nota complicada, é complicada que nos ven agora arriba o tema do animalismo, porque confunde completamente o ecologismo co conservacionismo. Efectivamente. É un, de feito, creo un papelón moi importante que nos ven agora. Ese é un tema importante, por eso digo eu que de como se transmite a sociedade, eso vai depender moito o futuro de todo. Porque agora nos damos conta que está vendo, eu que estou no sector, vamos, non estou no sector directamente, pero escoito. Por exemplo, están empezando ahora. Por parte de Europa a facer directivas comunitarias que obligan prácticamente xa, primeiro recomendaba a que obligan a criar as aves en sol, eso é moi bonito, criadas iguales. Pero toda a cantidad de producción agrícola que hai hoxe en toda Europa, se a pos en sol, o daño para o medio brutal. O sea, aínda que realmente unha liña que unha xaula é algo horrible, non? Desde o punto de vista sentimental, desde o punto de vista ambiental é unha locura. E todo isto que está pasando nos países do norte de Europa e que xa o están trasladando ao sur, porque non vos olvidedes que hai moitas granxas, o sea, hai moitas grandes explotacións que se están traendo aos países do sur que son máis laxos en esas cousas, non? Ao final, cando toda Europa sea unha especie de xardín, a natureza non existirá. Porque unha cousa é unha agricultura extensiva tipo como a de Extremadura, de Salamanca, que aproveita de esa, que é máis en contacto ca natureza, e outra cousa é facer a galiñas en patio por toda Galicia, por exemplo. Eso sería brutal, porque a contaminación que producen, o simple ocupación de espacio, cada vez somos máis, non quero ser malthusiano, e cada vez hai menos espacio, pero o planeta non merma. Entón, como non inculquemos a xente que hai unha serie de prioridades e que hai que telas, a naturaleza, eu non quero ser catastrofista, pero se acabará. Se acabará porque non quedará espacio, simplemente para que haxa animais. Xa hoxe, se vedes, cando te vais, se aterrizas en Alvedro, eu, bueno, por temas do meu traballo, veño un avión moitas veces, é impresionante ver, cando entras en Galicia, a cantidade de casas, de poboación rural que existe por todas partes, que por aquí tal, Non en campo. E a fauna que hai aínda, pero é fauna que está totalmente antropizada xa. O sea, non temos, o digo eu, aí en Cambre, ainda outro día con Guillermo, dando unha volta, vimos pegadas de teixo. Desgraciadamente, a semana seguinte encontro teixo atropellado, ali cerca, cerca da miña casa. Hai xabaríns, hai raposos, eu vexo tal, pero son animais que viven xa como se viviran nun gran parque, non? Eso que se está poniendo como unha gran ventaxa en Europa de que hai sensibilización natural tampouco é a natureza como tal. A natureza ten que ser salvaxe. Entón hai que intentar poñer unhas normas que a xente inculcar ese respeto polos animais salvaxes, realmente. Bueno, animais de plantas, evidentemente, non estou falando de animais salvaxes. E que non entendan que vale igual a vida do gato, e mira que son amante dos gatos, que a vida da comadreja. O tema do mascoterismo é Claro, é un tema grave hoxe en día, eu estou moi grave porque metes de todo no mismo saco. Exactamente, metes todo no mismo saco e confundes a poboación, o mesmo un ecologista, un naturalista, que un animalista e todo ben. Efectivamente. E iso é, sí, é moi grave. Eu só quero dicir, para rematar, xa calo a boca, que me gustaría ver, se me volvedes a invitar a este tipo de reunións, que estou encantado de estar aquí, por exemplo, como dixen, me gustaría ver dentro de 2, 3, 4, 5 anos a unha muller falando aquí. Intentamos. Así, O ano pasado hubo dúas. así, Este ano intentou, pero non todas Ya se coincide. Non todo o mundo se atreve a sentarse ali e falar ao público, non? Eu estou casado, non hai more por eso. Pero, Entón, eu estive no ano pasado de ouvinte e a vinte. Ah, sí. Así que Entón son un par de compañeiros, pero non se atreve. O ano pasado Non foi de a Tocha.